Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 122. Benvidos e benvidas unha semana máis que lle dean polo que sexa o Balón de Ouro o 11 galego da xornada. Benvidos e benvidas a Fica coa bola un luns máis. Grazas por estar aí todos acompañándonos. Adri Barraca 97, o bazo de Fica coa bola maior que Balón de Ouro, por iso dicía, a ver que outfits traen hoxe. De novo pañoleta un pouco aí do arrebato. E antes de nada saudamos, a ver, que dixo que fixo aí algún cambio no setup ou non sei que. Estaba comendo aí nada, a ver se segue comendo ou non. Antón Vieites, que tal? Moi boas. Que tal? Boa noite. Espero que, sí que se ve o cambio de setup. Aí a fondo unha cousa do Celta como é Semana Europea, pois bueno, para animar un pouco o cotarro. Que tal? Como estás? Sigo comendo, vou seguir comendo. Cando me mutei, que unha maza? Unha maza? Sí, que cheguei con fame, estou canso. Foi unha fin de semana, así como a semana pasada tiña moitas ganas de ti, de nós, desta conversa. Hoxe, estou reventado da fin de, Sí, vamos, que hoxe non habería vídeo de previo xoves, nin 11 galego, nin nada. Se fose por ti, dai, come, tranquilo, xa, sí. non te preocupes, que aproveite Antonciño, di Jatalim. Por certo, antes de nada, semana, bueno, que tivo aí un par de incidentes importantes que queremos, antes de nada, mandar yo a nosa aperta. Primeiro a Iago López, futbolista do Atlético Coruña Montañeiros, que sufriu un golpe moi forte na testa, tivo que ser suspendido no minuto 30 e algo do segundo tempo o partido entre o Montañeiros e o Gran Peña. O positivo é que marchou na ambulancia polo seu propio pé, que estaba consciente, semella que vai quedar todo nun susto. El xa tranquilizou tamén a xente onte en Instagram cunha historia, así que, bueno, dende aquí o noso apoio, o noso cariño e o primeiro esa aperta, e tamén para Arón Martínez, non, Antón, que tamén no partido do Compostela pois tivo aí traga. Que no último minuto, porque creo, non vin o partido, pero creo que foi a falta que precede o gol de Pablo Crespo para o Compos. Creo que é unha falta sobre Arón Martínez que obriga a que o ex do Celta pues, saia tamén do Verbo que ten Padiola, pero afortunadamente tamén quedou nun susto, creo que traumatismo de cervicais, craneoencefálico e tal, pero bueno, repouso, moito ánimo para eles dous, Pois sí, moitísimo ánimo e entramos en materia. Está ceando Antón e que claro, son as 9 da noite, hoxe unha horiña antes que o luns pasado, pero aínda así hai moita xente que xa está entrando en hora de cear, así que imos falar de comida e imos recomendar, por suposto, como sempre, os ovos da boa. Los huevos de la abuela, os mellores do mundo, os máis ricos, os camperos, os de Melide, os dos irmáns Casal. Bueno, unha auténtica maravilla despois desa segunda feira do ovo campero en Melide. Pois aí seguen, no Carrefour, no Día, en toda a hostelería galega, os mellores. Riquísimos, mazá, ovo da boa, tortilla, están vos cocidos, están vos fritidos, están vos de todas as maneiras. O ovo da boa, el huevo de la abuela que patrocina neste 11 galego da xornada, o bazo da xornada. E sabedes que no 11 galego entran todos os xogadores galegos que andan por fora da nosa terra, xogadores e xogadoras, e tamén todos os xogadores dos equipos galegos, sexan ou non galegos, da primeira ata a preferente. Pero é que esta fin de semana, pois houve unha persoa, un xogador, dali do Alto do Viso, Seica, de Redondela, que nos obrigou a baixar o barro máis absoluto do noso fútbol. Ademais, estou especialmente orgulloso, Antón, porque imos falar cun xogador que xoga na mesma categoría que o Salcedo. Claro. Entón, estou como... É un día importante para min hoxe. Eu xogo nesa categoría, pero en baloncesto.
Entón, claro, No, eu aínda, por exemplo, Jacobo Sainz, segundo adestrador do Salcedo, pois aínda me dixo que podía ir a adestrar con ele, xa adestrei un par de veces, así que aí está, Adri Barraca, mira, xa está presentando Adri Barraca no chat, David Álvarez do Cesantes que marcou 10 goles contra o Santomés, sei que vas por aí. Pois sí, mira, está facendo spoiler polo chat Adri Barraca, efectivamente, non sei se entra no libro do Guinness World Record ou algo, pero evidentemente é algo que tiña que estar aquí neste 11 galego. Teño que dicir tamén, Antón, que algo que non vin en medios, o cal chamoume poderosamente a atención que ninguén máis, ou polo menos que eu vise, chamara a David Álvarez, así que ímolo presentar xa ata o de agora, salvo Fica coa bola, por suposto. Primeiro meter 10 goles, exclusiva, Fica coa bola. 10 goles. Tes os minutos por aí, queres recitalos? Sí, quero recitalos, porque, mira, como bo viño, de menos a máis, non? Veña, va, como é? Marcou no 6, no 20, no 27, no 44, no 63, no 65, no 73, no 78, no 85 e no 89. Case nada. David Álvarez, que tal? Moi boas. Boas noites, que tal? Que nos contas? Que foi isto? 10 goles. Un pouco egocéntrico, non? Todos pa ti, macho, deixalle algún compañeiro. Sentíame mal, a verdade. Porque houve, por exemplo, un gol de falta que non a quería tirar e os compañeiros tira, coxe vas meter todo, e pois metina, ao final. Teñen que ser días, mellor dito, claro, de vaciles a reventar, máis alá, ao final, o importante para o Cesantes evidentemente era a vitoria, pero marcar 10 goles, non sei se en algún momento da túa carreira estiveches preto desa cifra. No. Tremendo. Alguna vez 4 ou un hat-trick ou así, pero 10 nunca. Vas quedar pichicha da categoría, agora xa é difícil que cho roube alguén. Marcando 10 neste partido... Vou intentalo. Hai xente que se pon de cifra de goles como para unha tempada 10 e ti marcaxelos todos nun partido. Primeira mensaxe polo chat. Está cuadrado este rapaz. Hijo de puta. No, pero o peor é que foi Jatalim, foi Jatalim que é un habitual aquí de Fica coa bola. É un habitual aquí de Fica coa bola e dixo que estás cuadrado. Aproveitando que levas o 17 na camiseta, ou está aí o 17 colgado, o ano pasado creo que marcaches 17 goles pero en toda a tempada. Xusto. Pero tuve mala suerte a temporada pasada. Lesionaime 3 veces no mismo sitio de rotura de fibras, no mismo sitio. O sea, xogaba 2 partidos, rompía, volvía a xogar, rompía, tiña que parar. Xogaba 2 partidos e paraba un mes. Xogaba outros 2 e paraba un mes. Dija Talim, xa me insultan ata os entrevistados. Home, a ver, gañáchelo ti a pulso, a base de estar aquí metendo o dedo na ferida cada xornada. David, fálanos un pouco do Cesantes, máis alá da anécdota deses 10 goles, obxectivo do club, que tal o inicio de temporada, ides arriba, non? Primeiros agora, vin antes. Vamos segundos, con 4 puntos. O obxectivo xa o ano pasado era ascender, porque non queremos estar aí en terceira. O equipo tampouco merece, porque somos todos rapaces que saíron de boas canteiras e tal, e que sempre ven algún de bons equipos e formamos unha boa piña e dásenos ben. Non nos merecemos estar nesa categoría. Bueno, que, Antón, estou vendo a clasificación, Rápido Bahía, cantas veces xoguei eu no campo de San Amaro, o Figueirido, que era o derbi do Salcedo daquela, o Pollo, que anda por aí tamén, o Cobres, Cruceiro, bueno. O Cotobade tamén, que coñezo o community manager, por certo, unha aperta dende aquí, o bo de Guille, a verdade é que é unha liga que a mí mólame moito. Estou adestrando co Salcedo, se queres informe así, por un módico prezo podo filtrar algo cando xoguedes contra eles. Vale, viene bien. Algo que sigo pensando bastante abraiado no dos 10 goles, porque dificilmente chegou a 10 puntos, no baloncesto é bastante máis fácil, sabes? No quecemento metiches algunha ou no quecemento iban todas para fora? Pois a verdade é que moi mal, sí. Pero salín bastante enchufado despois, porque foi unha semana mala na que me topei mal nos adestramentos e tal, e quería arreglalo.
nestas categorías, a ver, non imos decir que a maioría, pero hai moitos xogadores, a ver, xogase os domingos. Hai moitos que aínda son novos, os sábados saese de festa, non pasa nada por dicilo, que aquí ninguén vive disto. Non sei se foi o caso, se foron 10 goles de resaca, vas ter que facer como Sneijder, sair de festa cada sábado a partir de agora. No, neste caso non foi. Ahora non, este ano non estou salindo. Neste caso, claro. Neste caso, houve veces que sí, pero... Houve un hat-trick un par de veces, sí, pero... Sí, eso sí. Pero este ano non, estou me tomando bastante en serio para non lesionarme tamén. E intentar acabar ben a temporada. Montacho se tapa adrede para ficar coa bola? Hubo unha camiseta que sí, pero non se mira no lado da lá, pero o resto o teño así no salón. Sí, señor. Xa levas tempo Sí. no cesantes, non? Entras pola porta e sona o himno ou iso é No, pero veré de hacerlo. No, pero llevo tiempo, sí. Y encántame ese club. O sea, os mellores momentos que vivín no fútbol teño claro que foron aquí sen dúbida. Nos últimos anos creo que sí que estás aí todo o tempo, non sei se vin por aí que estiveches un ano no Soutomaior, pode ser uns meses ou foi cousa. Estuve no Choco, do Choco marchei ao Soutomaior e despois acabei no Cesantes. Sí. A xente do Santomé, os defensas non te intentaban levantar despois cando xa levabas 5 ou 6 goles, seguías atacando normal? Pois, sí, foi algo que ten mérito por parte deles, porque, joder, ves a un tío que che mete 5 goles e mínimo unha rascada vaslle dar. Pero non foron sucios. Un pouco nun córner e tal, deu aquí nas costillas e tal, pero bueno, pouca cousa. Sei rebotado, claro. No. A ver, cousas do fútbol, tamén che digo, a mí márcanme 10 goles, e a caneleira de sombreiro igual a levas pa casa, É duro, é duro. Yo seguramente sería uno deses que... Sí, é que sí que nos recibimos informes, pero de ti. De algún rival, tamén de compañeros, que logo será o caso, pero de algún rival que dicía que eras como unha ratilla de área, moi rápido, pero moi quente, protesta moito e acéndese como unha mista. Mista non, como un misto. Eso. Unha mista é outra cousa, como unha cerilla. Vale. É verdade. Estou me intentando controlar un pouco máis porque son capitán e as multas son dobles. E cada tarjeta por protestar son 4 euros. Non hai prima por gol, non? Pois senón máis ou menos compensabas, pero senón... Non hai nada. Non temos. É unha pena, perdón. No, sí, é unha pena, porque esta fin de facías un bote de tremendo, vamos. Estaría ben. Sí, señor. Que pasou na xornada 1 suplente e 0-0 e agora 10 goles, preguntaba Jatalim. Bueno. Pois tamén foi un pouco, non pude ir a treinar porque polo meu traballo non podo. Estuve de tarde e o domingo tuve que pedilo para ir a xogar e xoguei media parte. E non foi un partido tamén moi... Era un campo pequeno, non todo balón aéreo e tal, son pequeniño e non... E tampouco estuve moi fresco cos pés e nada. Entón tamén este fin de semana quería, pois, resarcirme, por así decir. Redimicheste totalmente, vamos. Sí. Agora, tamén che digo, agora... Pois hecho o listón moi alto. A ver se vai a xente do Cesantes esperar agora 3-4 goles por partido. Decíamo hoxe, fun polo campo e decíame iso. Ahora a ver que faz. Cando non metas... Fichar por un preferente ou algo. Con 10 goles nun partido é currículum xa, Sí, pero é complicado. Non creo que marche daqui máis. Penso que vou retirarme aquí xa. Os tus compañeros agora teñen que ter presión, porque están entre todos a 10 goles de ti, sabes? Sí, é verdad. Por certo, temos un dos 10 goles. Non sei se todos foron tan bonitos como este, pero mirade, ímolo comentar tamén aquí contigo, David, o gol, un dos goles, un dos 10 de falta. Tremendo, Se os 10 foron así de bonitos, xa non é só un récord, sino é que é pa que che faga reportaxe Movistar ou algo. Foron varios bonitos, Que non foron goles de chorra, foron xeitosiños.
Non foron de empurrar, non? A ver, algún de empurrar, se marcas 10 por estatística, algún tivo que haber de empurrar. Hubo 2 ou 3 de empurrar. O resto, bastante vos de xogada e tal. A onde ibas na celebración desta falta? Porque faz como un pouco o Bellingham, non? Abrindo os brazos e de súpeto marchas o córner aí. Que pasaba no córner? Que había? Este calé? Iba a xunto meu pai, que viu a verme, non suele vir porque non pode, e iba a dedicarse a él. Vaya partido para dedicar. Digo eu, teu pai foi un partido outro, ata 10 goles dedicache. Non volvo máis. No, dediquei a ese porque era o que máis cerca quedaba da banda. Estaba ali e fun ali. É bonito, Nosotros... bonito. Ese da falta é bonito. Bo gol, sí. Non solo tiradas. Pero claro. Pero claro. Ese día había que tirar todo. Que poñía aí no solución ante as lesións ou algo así poñía aí no fondo? Nunha pantalla. Sí, estamos nos lesionando moito porque o campo a verdade é que está moi mal. Falamos coa alcaldesa para intentar arreglar un pouco o campo e tal, pero non viñeron e ainda o fixeron peor e non arreglaron nada. E veñen torceduras de tobillo, roturas de fibras, golpes, rodillas. Campo da Gándara, Redondela. Podes aí facer a reivindicación, aproveitar o altofalante e ficar coa bola. Bueno, por altofalante. Está moi mal, de verdad, moi mal. Tema celebracións, ademais desta para teu pai da falta que acabamos de ver, houbo 10 distintas ou nalgunha repetiche? No, celebrei 2 goles. O resto abracei aos compañeiros e 2 celebreinos. Un fun a xunto meu pai e outro pedírome desde a grada porque o ano pasado fixen unha broma que metín gol e fixen así como unha metralleta e pedíronme e fixen. Sí. Sí, señor. Sí, señor. Non quero facer spoiler, pero que tendo en conta o vacile que xa se falou un pouco que temos de tus compañeiros, creo que ten que responder a pregunta clásica antes de nada. Sí, antes comentache o tema de que na primeira xornada tiñas curro de tarde. Preguntamos ya a todos os protas que pasan por aquí polo 11 galego de Fica coa bola a que se dedican máis alá do céspede. Claro, é unha pregunta enfocada un pouco a xogadores de terceira preferente que están aí a medio camiño entre que o fútbol lles dá algo de cartos e ademais pois combinan co seu traballo. No teu caso entendo que do cesantes non cheiras un can e que a túa vida é en base ao teu traballo. Claro. Traballo nunha fábrica de plástico e facemos plástico de cero. Desde boliñas así, pois derrítense, fúndense, sale un globo e darlle unha forma. Iso. Curioso. Sí, e teño turno de tarde, turno de noite e de mañán. Entón, o de noite e o de tarde non podo ir a entrenar. Fica co plástico, ao amarelo. Os pellets. Claro, entón para a semana banquillazo despois de marcar 10 goles. Creo que foi o vacile de onte. Pois pode ser, porque estou de noite, non vou ir a entrenar e ten pinta de que vai caer media parte solo. Entón Saturnino Fraga, que é o adestrador, creo. Raki e Saturnino, sí, son os dous. Vai a ser o primeiro adestrador en poñer suplente na historia do fútbol, seguramente, non? Sí. A un tipo que vende marcar 10 goles. Eu dixenllo, despois de acabar o partido, dixenllo, ahora ten huevo 60. Ahora ten huevo 60, creo que é a mellor frase que escoitei na vida. Foi un pouco... Iso fixo Hassan no Oviedo tamén, pero claro, non é o mesmo. Porque cando levaba 5 ou así, fun ali ao banquillo xunto dele e dixenlle, estou aquí, porque non me gusta o banquillo. Sempre que estou no campo, pois a verdade é que sempre suelo meter algún gol. Non me quere poñer, pero dediquei algún. Digamos que nestas categorías a relación con Mister tamén é un pouco eso, non? Que entra o vacile moi ben. É unha relación moi persoal, moi directa. É directa. É boa tamén. Hai veces de que fagades un o papel de outro e outro papel de un. Quero dicir, está para xogar, está para marcar algún gol o Mister. Porque estaría guapo que fagades o papel ao revés, o un do outro.
Igual un porro meu, É jodido porque eu de estrategia non teño nin idea. Non sei defender, non sei nos corners sitúome máis ou menos. El nada. El non está para xogar, non? Ten barriga xa. Non están. Vai a moito gimnasio, pero para botar unha carreira non están. Mira, di Joana, sen adestrar e 10 goles. Imagínate se chegas a adestrar, macho. Fai nada, Adestraba. fai nada, teña unha toleira que quería deixar o traballo para ascender o equipo. Pedino, pero non me deixaron. Sigo aí como podo. Bueno, a ver, seguindo co curro, marcando 10 goles por partido, non é mal camiño para ascender o equipo igualmente. Non sei como anda o Bahía, se considerades que ten moi bo equipo como para pelexarvos, pero, home, 10-0, é certo que San Tomé estaba abaixo, pero nin tan mal. No, eu penso que este ano pode ser o ano de ascenso, porque a verdade é que temos un equipo moi cheitosiño, moi bons xogadores, tanto empezando polo porteiro como acabando por arriba, moi bons xogadores todos. Penso que vamos competir a todos os equipos e penso que vamos perder moi poucos partidos, a verdade. Non tes aí algún colega que xa moi friki da estatística que che dixera que é algún récord, agora xa falando máis en serio, algún tipo de récord marcar 10 goles nesta categoría? Eu sí que lembro, por exemplo, Antón, pasa que non me acordo de quen fora. Lembro que na última xornada, coido que foi en terceira, había alguén que estaba non sei cantos goles... Denis, non? Foi Preferente norte, sí. Denis López estaba non sei López, cantos goles de... Santirso, contra o Fisterra, creo que marcou 6 ou 7, e foi Pichichi. Claro, exactamente, estaba non sei cantos de 0 Pichichi, e nese partido era como que todo o mundo ya pasaba a él. Non sei se tamén foi un pouco o teu caso, dis que sí, pero non sei se a partir de que gol, 3, 4, 5, cando empezaron a pasar xa máis. Foi, a verdade é que sen a axuda dos compañeiros non pasaría iso, porque había en 3 ou 4 ocasións que sí que podían haber tirado eles e daban o balón atrás. Ao final, se non che pasan o balón, non vas meter o gol, porque non vas peller a bola atrás de todo e metela arriba. Para mí, moito mérito de... Tes que falar con alguén de récord, que leve récords en Galicia de fútbol galego ou algo, porque eu creo que 10 na vida, 6, 7, pois pode ser, pero... 10 eu non recordo tampouco. Pois... É unha animalada, sí, é que é unha auténtica animalada. É que incluso por tempo, porque non sei como foi o partido, pero se o Santomés segue competindo, segue defendendo, chega un momento que o raro é que caia outra vez o balón en ti para seguir marcando cando xa levas 6 ou 7. Sí. A verdade é que é complicado. Pero foi todo moi... É que xogamos moi ben. Todo moi ao ataque, un partido moi completo de todos. Sí, señor. O sea, que non baixastes en ningún momento, non? En ningún momento. Todo partido a top. Celebración de despois? Cando acaba o partido vai ao vestiario, que? Iba a ser normal, pero claro, o sea, eu non me daba cuenta do que pasara. Todo o mundo dicíndome tal, nada. Fun á cantina, collín 30 cervezas, metinas nun capacho, tiñamos un altavoz con micrófono tamén, el desenlace, xa o imaginades. Bueno, pero podes contalo, da que imaginemos podes contalo, queremos saber máis, No, acabamos bebendo algunhas cervezas, outras tirándoos por riba, cantando. Hai un membro da directiva que lle encanta cantar e viu cantar como dedicando cancións e todo, e pois unha bonita festa, verdad? Os entrenadores estaban bebendo con nós dentro do vestuario, moi bonito, verdad? Cantando o himno, o sea, o himno non, un himno inventado por nós. Atreveste a cantalo un chisquiño? No. Iso po directivo do cesantes, non? Mellor. Claro. Esta foto que che fai o club dos 10 goles é antes ou despois das cervexas? Esta que estamos vendo aquí. Porque non saes moi contento malia marcar 10 goles, un tipo que marca 10 goles nun partido e ten esta cara de serio, tío. Porque me estaba dando vergonza porque salindo do campo estaba todo o mundo así mirándome tal, e viñeronme cun balón que me deron e ponte aí, fai así, agarra o balón e tal, e eu acaba.
acaba de darme cervezas. Claro, foi antes. Pero estaba serio, sí. Home, que incluso Caía moito. é que po club tamén ten que ser unha promoción tremenda que un xogador seu marque 10 goles, e que hai que aproveitalo Sí. moito máis o tirón ese. E o Diario de Pontevedra tiña que ter unha noticia hoxe de David Álvarez, digo en serio. Paréceme mal que non a teña. É lamentable iso. É lamentable. A ver, Nin lamentable tampouco quería eu atacar aquí, quero decir, a ver se nos imos meter nun problema. Non vai a ser que en algún momento de Pontevedra ofrezca algo, Digo eu. non nos nombraron en ningún lado. Bueno, pois aquí estás e fica coa bola, así que o que queiras neste momento, podes contalo, podes dicilo, mentres non te metas en política nin insultes a ninguén, aquí este é o teu espazo. Non se deses. Máis vaciles, Antón, veña, mételle aí cera, No, pero primeiro que ponga a camiseta, por favor, xa sabes que como experto en camisetas. O Mapache invita a algo ou non invita a nada? Tamén unha promo ser coa camiseta aí coa publi do Mapache. Sí. Patrocina o club. As camisolas paranas entre o Mapache e o outro patrocinador, o Rivas, que é outro bar dali. Ben, polo menos axudan. Sí, claro, joder. Pues aí animamos a todo o mundo que axude. Home, claro. En esas categorías hai que ir porta por porta, case. Polas casas dos veciños. Tal cual. Cal é o derbi na categoría? O rival máis cercano en Redondela? Ahora mismo na terceira o Sampaio. Cesante Sampaio. Que son dali hacia Arcade. Sí, na praia esa que case non é praia, non? En frente da illa. Suele haber algo de leña nos partidos. Algo de leña. Nese, polo que sexa, igual non marcas 10, non? Non creo. Nese igual me levantan antes. igual fas 10 faltas. Pode ser. Ai, Antón, veña, dalle aí. Que vaciles quedan? Por certo, preguntaba Jatalim, que logo di que lle censuro. Pregunta como foi a saída do Soutomaior a cesantes. Se foi boa, se foi mala, se foi pola porta de atrás. Foi mala. Traballaba no traballo que estou agora e falara con o entrenador e dixenlle vou Pedro Díaz e vou xogar. A verdade é que estaba facendo un bo partido e quitoume no descanso e salín incomodado e non volví máis. Incomodado dis que pillache unha ragueada criminal, non? Claro. Pillei un cabreo porque tuvera que pedir o día, tal, e despois xoguei, quitoume no descanso e estaba xogando ben, non dixeron os compañeiros e todo que como me quitara e tal, e bueno, mosqueime. De feito foi contra o Cesantes. Xa aproveitache e dixeche, veña, pa casa, porque ti eres de Redondela, non? Sí, metime no outro vestuario. Que persoeiro, sí, señor. Claro, é que me parece quero dicir, o normal non sei, pero é forte que cada vez que teñas que xogar teñas que pedir un día libre. Que é amor polo club. É amor polo club. É jodido, porque a ver, cando estou de noite, pois vou compaginando, chego un poquinho máis tarde ou dormo pouco, pero cando estou de tarde sí que teño que pedir o día e é unha merda. Ter que andar a pedir o día porque despois tens que devolvelos. É complicado. Por certo, temos un amigo do Deiro que se chama Ángel Martínez que vos marcou o terceiro gol coido que no minuto 90 que dixo que... Sí, pero hai varios anos creo que foi. Sí, hai varios anos, non sei. Este ano non está na categoría, eso dende logo, pero debeu ser en Copa ou algo, ano pasado ou algo así, mandounos a captura de Deiro 3, Cesantes 0, como en plan, ensinade ya aí. A mí non me metedes. A mí non me metedes no 11 e a David sí. Claro, ti marcache 1 no 90, pero David marcou 10. Pois non me acordo moito, pero sí que recordo xogar contra eles. Nunha fase de descenso tamén, que xogábamos o descenso e xogamos contra eles e salvamos nós. Creo que foi aí, Foi, pois entón foi no da casa deles. A captura pon aí como fase de 1 ou algo así, entón ten que ser aí. Pois entón moi guapo o vacile de Ángel, pero un vacile que lle sabe mal porque descenderon eles, non? Sí. Moi ben, Ángel. Marcáchese, pero descendistes vos. Moi ben, claro que sí. Non teño seguro, pero me parece que descenderan eles ou non se salvaran, pero creo que descenderon ese ano.
Me parece que sí. Sí, señor. Algo máis, Antón? Nada máis No, porque é que claro, agora tens que meter 12 para entrar aquí outra vez, porque Sí, con a ver, cinco- tamén os parabéns porque, de verdade, levamos 4 tempadas de 11 galego e eres o primeiro xogador por debaixo da preferente que... Non, bueno, minto. Houve un porteiro que parou 3 penaltis. parou 3 penaltis da primeira futgal, pose no Laracha, coido que era, entrou no 11 galego, pero dende hai 2 anos, o primeiro xogador por debaixo da preferente que entra no 11 galego, David Álvarez. Pois moitísimas gracias, porque a verdade que de agradecer e que saquedes a labor que facedes, a verdade que é increíble. E que saquedes equipos pois máis pobres como nós, que xogamos por amor ao pueblo, ao fútbol, aos compañeiros. Moitas gracias, a verdade. Non hai de Espérate, que o... Pregunta por que non quería tirar a falta do 10º gol de parte de Hugo. Que cabrón. Non a quería tirar porque me daba vergonza, porque o normal é que cando un leva 9 goles non tire el tamén a falta, non? É como dicíndome al Bueno. flipado este, sabes? Bueno, se leva 7 para meter o oitavo, non hai diferencia, pero de 9 a 10, xusto de 9 a 10. No, el collín non quería tirar, dixe, tira ti, e dixeme, no, tira ti. Pero ao final tireina e metín ali. Que foi a que vimos, non? Foi a falta que vimos. Foi esa, sí, foi esa. Podemos repetila xa para pechar a entrevista. Este foi o 10º gol dos 10 que marcou David Álvarez co Cesantes. Espectacular. E nada, grazas a ti, o agradecemento a ti tamén ao club que, bueno, para conseguir o teu contacto e para xestionar a entrevista, pois estiveron moi agradables, moi atentos. Así que Moitas nada. gracias. As grazas Gracias a vos. As grazas a ti. Que chame o diario de Pontevedra. Iso, que chamen, claro que sí, home, que lle dean promoción ao club. Moitas grazas, David, unha aperta forte. Grazas. Chao. Aí está, Forza Cesantes. Viva a terceira regional. Vale. Gracias. Qué grande David Álvarez. 10 goles, Antón, 10 goles. Qué animalada, macho. Qué animalada. ¿Alguna vez marqueches algún? Sí, ¿no? Sí, home, marquei. Teño xogado temporadas de dianteiro bolla, que literalmente estaba aí nas épocas de máis de barrigiña no Salcedo, no campo de terra ali no Casal. Hai opcións... Claro, é que non hai opción de que fagas ficha co Salcedo. Valorouse, pero non Sí. eles non poden poñer horario. No, partidos por la mañá. Claro. Se pudieran poñer partidos pola mañá, eu dixenlle a Jacobo que facía ficha, pero vamos, de unha. Pero aparte estaría guapísimo que veña a gravar alguén ali o meu retorno. Facer fichas só para a Copa? Sí, pero igual teño que pagala eu e non sei se me sale, Claro, se me sale rentable. Claro. Non sei se Un me sale partido de 200 rentable. pavos, Claro, sí. que a mutua é cara. Pois aí Bueno. estaba o bazo da xornada, espero que vos gustara tamén este guiño ao fútbol que máis nos gusta, o fútbol así máis de barro, a nosa terceira regional galega, con esta entrevista a David Álvarez que marcou 10 goles co Cesantes. Temos o bazo da xornada, falamos del huevo de la abuela e agora imos co mellor ximnasio do mundo. Antón. ¿Qué, Antón? Hai que trocar de chamado ou queres que presente? No, di aí facemos aí falamos do ximnasio e mentres o vídeo cambiamos a chamada. Non creo que haxa problema. Que chego a contar eu do ximnasio? Pero que ficha vai ter Anxos e toda a calidade levou na Roy. Sí. Vamos César, di aí César, que grande. Que ficha vai ter Anxos e toda a... Bueno, a ver, eu teña cosiñas, Pasa que despois botei máis barrija e pasou o que pasou, pero bueno, calidade tiña cosiñas tamén. Pa outro lado, home, pa outro lado. Isto para que se vexa do fondo? No. Aí. Falamos do ximnasio, do mellor ximnasio do mundo. Espera que faga unha cousa, mira, a ver. Non se vai ver, non? Sí, aí sí. O Exalta Centro Deportivo na Avenida Lugo 6 Baixo, o mellor ximnasio do mundo con os mellores profesionais, sempre máquinas novas, sempre andan aí Borja e María maquinando. E con nutricionistas tamén, para que vos coidedes tamén, para que comades mazás e ovos da boa, así que vai todo a man. Cos mellores servizos, tamén con servizos de alto rendemento, máis enfocados para deportistas. A Destra, por exemplo, no Exalta Centro Deportivo, coido que non é un segredo, porque ela sube ao Instagram Antía Jácome, que foi uns Xogos Olímpicos, por exemplo, moitos xogadores do Pontevedra, non está nada mal, así que se eles van, vos tamén podedes ir, se ides de parte de Fica coa bola, maravilloso xa, bueno, seguro que vos reciben cos brazos abertos, así que... Matrícula gratis. Bueno, eso xa non sei se... Eso habería que negocialo, Exalta Centro Deportivo, Avenida Lugo 6 Baixo, en Pontevedra, mellor ximnasio do mundo, patrocina o xogador Exalta da xornada.
E quen é o noso xogador exalta da xornada, Antón Vieites? Pois hoxe viaxamos a Tamoreira porque ali o Antela venceu por 3-0 ao Beluso e acadou a súa primeira vitoria no regreso do cadro limián a preferente. Chave nese triunfo, pois o noso protagonista de hoxe, porque mira que no sticker este de preguntas e respostas de Instagram, para saber a quen teñamos que meter, non se dixo el mismo, que me parece maravilloso, marcar 2 goles, dar unha asistencia, quedar 3-0 e non dicirse a él mesmo o xogador exalta da xornada deste 11 galego 122, Carlos González, do Antela. Que tal? Boas tardes, ou noites, ou que sexa, sabe? Moi boas noites, que tal? Un orgullo estar aquí. Orgullo noso, gracias, home, claro que sí. O último xogador do Antela que pasou por un 11 de Fica coa bola está na terceira competindo, que foi Sidi, así que, a ver, tamén nos tiran moito de que somos gafes, así que tamén, como se di, home, cobrar facturiñas, non? Cando saen ben as cousas. Sí, non coincidín con il, pero bueno, vía unha Moreira bastante, gran xogador. A ver, falsa humildade de destacar ao porteiro ou que? Non, joder, 3-0, algo ben fai, non? Claro que sí. Home, pero o teu partido, home, é máis para destacar, non? 2 goles, unha asistencia, 3-0 a vitoria. Era por non porme, a ver se iba a salir por aí e despois tirarme das orellas no vestuario. Vacilan moito no vestiario ou que? Bueno, chegalle ben, aí está Pedro, o capitán e algún máis que son de vacilar. Temos aí uns pequenos problemiñas de conexión, vai a cámara aí un poquinho lagueada, Carlos. Pero bueno, a ver se podemos ir, a ver se vai mellorando a cousa. É que o vacilo que se me ocorre, non quero que tache no fico a bola tamén, entón sí que non o vou facer. Oye, tío, agora vai mellor, verdad? Sí, agora vai mellor, sí, a verdade que sí, sí, agora parece que vai máis fluido. Por certo, Antón, deixa de comer a mazá xa, que tes aí a mazá roída co oso da mazá, que levas todo direito con ela, macho. É que, vamos a ver, bueno, da igual. Non estamos para falar de min, estamos para falar da exhibición de Carlos. Sí, vale? que vacile ibas dicir? Que vacile ibas dicir de... No. A ver, di, veña, No, bótalle. Que no. Carlos tamén quere que lle botes aí un par de ovos da boa. Bueno. Pois nada. Bo inicio, non? Bo inicio do Antela, 2 empates e unha vitoria, non está nada mal, non? 0 goles en contra. Sí, moi ben, porque aparte empezamos con algo de dudas en ataque, sobre todo, porque non marcábamos un gol sin querer. E outro día, pois marcar 3, pois quitamos un peso de encima, verdad? Onte buscache o hat-trick ou non? Bueno, estaba aí buscando, pero o míster sacoume no 70, no 72, máis ou menos, e non houve maneira de hat-trick. Pa ovación da Moreira tamén, home, iso fano moitos adestradores. Ovación, eu pensei eso, dixen, será pa ovación, pero casi prefería esperar para buscar o hat-trick. É que non podemos rajar do míster, porque xa vou a soltar o dato. O ano pasado... Vale, no, sí, pero atende, Anxo. O ano pasado, Bruno Gómez co Antela, vale? Récord histórico de puntos en Liga, 82, vitorias 25, goles a favor 83 e goles encaixados 25. Está currando o Bruno, Po traballo, Non está mal, non? Igual sodes vos tamén, Pode ser, sí, a verdade que o ano pasado había un equipazo, este ano tamén, pero o ano pasado en primeira era un equipo moi potente, a verdade. Continuades moitos do ano pasado, como Panón tamén. Sí, viñamos moitos, e os que viñeron están sumando moito, e nótese. Tamén moitas veces, claro, despois dunha tempada tan boa como é a do ascenso, pasa sempre no fútbol, non? Que aproveitades un pouco esa inercia tamén do ano pasado para empezar moi fortes este curso, que é importante tamén no regreso a preferente, o regreso pola vía rápido unha tempada despois. Sí, e ademais sabemos que as primeiras jornadas é moi importante puntuar, porque eu non estaba no último ano de preferente, estuveron, creo que se non me equivoco, hasta a jornada 10 casi sin puntuar. Logo complicouselle para remontar, ainda que acabaron bastante ben, descendendo por o descenso do Bouzas, que estaba eu no Bouzas. Entonces, pois, sí que é importante empezar ben. Ese ano, claro, é o que ti estás no Arenteiro, marchas ao Bouzas e é o propio Bouzas o que acaba provocando o descenso da Antela, polo seu descenso por arrastre, non? Por arrastre, sí. Estábamos aí á espera e non conseguimos, e por arrastre descendeu a Antela.
Agora estás como pechando o círculo un pouco, non? O ano pasado estabas aí con un pouco coa misión de devolver o equipo a onde non puideche mantelo no seu momento. Sí, o ano pasado buscando ascenso e este ano, pois asentar o equipo aí na preferente, que creo que é donde mínimo ten que estar por infraestructuras e de todo. Deixa a clasificación, porque dicíamos antes que comezastes ben, pero comezaron ben tamén 3 recén ascendidos. Alerta Navia, xa xogastes contra eles 0-0, tamén 5 puntos. Sporting Celanova, tamén 5 puntos. Vindeiro rival voso. Sí, derbi para semana en Celanova, está acá a 15 minutos de Xinzo, e, bueno, vai ser un partido moi bonito, que vai ir xente con ganas. Teñen moitos niveles ascendidos, Sí, moitos míticos de Ourense tamén, o Celanova. Sí, Celanova este ano ten un equipazo, ten aí varios amigos meus que xo aí con eles no pabellón, e vai ser un partido especial. Pregunta Jatalim que recorda da súa etapa no Rápido de Bouzas e no Arenteiro. Pois mira, no Arenteiro foi unha etapa moi bonita, porque ao final comparte o vestuario con xogadorazos, con Luis Chacón, Pibe, que estamos en segunda, que chego decir desa xente. Sí que no Bouzas estaba o club nunha situación complicada, entonces teño recuerdos bonitos porque había grandes xogadores, estaba Copa que pasou por aquí e había bo equipo, pero ao final o club non acompañaba e non se deu conseguido o objetivo, que a priori non era manter a categoría, era ascender, ou mínimo estar en playoff, pero cousas que pasan no fútbol. Xa que estamos tocando toda a trayectoria, o ano pasado en inverno, por que decides trocar Barbadas por o Antela? Porque estaba ben en Barbadas, o sea, estaba xogando, estaba tendo minutos, pero sí que é verdade que perdera un pouco a ilusión pro fútbol, levaba un tempo que non disfrutaba tanto, entonces decidín volver pa casa, xogar cos amigos, porque sí que é verdade que temos xente fora e tal, pero temos un grupo moi humano, moi de amigos da casa, entonces para volver a recuperar un pouco a ilusión, creo que fixen ben, que estou conseguindo. Ese ano Arenteiro Rápido de Bouzas influe moito en que perdas ilusión polo fútbol e de compartir vestiario con grandes xogadores. Esperabas ter máis minutos aquel ano? A ver, eu cando fui... No, Arenteiro sabía o que iba, sabía que era moi complicado ter minutos, de feito estuve genial, estaba disfrutando un montón de cada entrenamiento, de cada día, do día a día ali, pero sí que logo a etapa en Bouzas sí que non estuve moi ben, estaba en Vigo, ao final estaba solo e non perdín un pouco esa chispa por o fútbol. Bueno, pues me encantaste que recuperes a chispa, ¿qué te digo? Aplauso para Carlos, claro como que sí. acaso en ningún sitio. Pues sí, a verdad que sí. Como aquí... Falabas ti antes, formado na canteira do Pabillón, ano 2004, unha canteira que sacou e saca ano tras ano moita xente que acaba chegando ao fútbol profesional. Non sei se a túa xeración daquel pabellón, daqueles pabellóns nos que estiveches de pequeno, hai alguén así que lembraras que xa despuntaba daquela? Eu creo que o máis reciente é Diego Gómez, que son amigo dil, poder estar ahora no Cartagena, cedido por o Depor, era amigo meu, compañeiro, creo que é o que máis lonxe está chegando, e creo que ainda pode chegar por condicioso. En vacile polo chat, logo a ver se adiviñas quen foi, pero dixo, levo casi un ano con Carliños, pero ainda non sei se é zurdo ou diestro ou apenas é malo cas dúas. Non sei que pode ser, será Pedro algún destes, imagínome. Pero bueno, unha vez máis, non sei, é o que teño que aguantar día a día. Diestro, non? Diestro. Bruno Pío foi quen o dixo. Ti menciónalo para entrar no 11, mira... Bueno, pero él sabe o que pasa nos viernes na finalización, por eso dice. Logo tenas que ler ali da rede. Hai pique aí. Por certo, que ainda non vimos os goles, home, os 2 goles de asistencia de Carlos González. Por certo, tamén sempre o dicimos que falamos do Antela, ademais da súa defensa lingua, que tamén o dicimos sempre, pero a comunidade branquinegra na que estamos en WhatsApp, cos goles, co tema das rifas e nos descansos, os premios das rifas que fomentan moito a gastronomía galega, por decirlo de algún xeito, están moi guapas, así que dende aquí tamén parabéns a xente que vos leva e que leva o tema dos vídeos, das fotos e da comunidade de WhatsApp, porque é unha maravilla. E
de aí saquei precisamente os 2 goles e asistencia de Carlos González. Este o primeiro e hai como unha especie de barullo na área e acabas marcando o gol. Non se pode facer un chisquiño máis o porteiro do Beluso, pero é un bo gol. Sí, sí que é verdad que desde cerca, desde moi dentro da área, pero bueno, un pouco de fortuna sí que teño aí. En esta boa definición tamén aí. Sí, bueno, aí non se ve ben a xogada, vais enfadar Pedro, porque está moi listo, saca rápido, deixame mau a mau, pero bueno, xa o cortaron para que non se vira. Para que non se crezca, ¿no? Para que non se crezca. Pero ben, aproveitas aí ben entre as pernas do porteiro tamén para definir o segundo gol de Carlos. Non sei que protestaba o Beluso, fora de xogo ou que protestaba, porque se quedan aí falando co colexiado os xogadores do Beluso. Sí, porque o árbitro pita falta e como sacamos rápido hai aí un pouco de duda, non se sabe se tiña que haber parado o xogo, se o balón estaba en movimento, entonces sí que é o que protestan, pero bueno, non sei, non me meto Para min aí, todo legal. Non sei. Para mí todo legal. Esta é asistencia. Esta é asistencia que lle fixen ata un frame por se aí fora de xogo. O primeiro control é como que tes que dar aí un chimpo porque che queda un pouco alto o balón, non? Sí. Estaba rápida Moreira e casi me pasa, pero Boa definición. bueno, xa con... Sí. Aí vemos que está o límite, non? Aí vemos que non hai fora de xogo, mira. Ui, para mí, Ombreiro No, dereito, eu creo que non, Eu creo que non. Mira o defensor do Beluso, eu creo que non é fora de xogo, pero é o ángulo da cámara. Mira a liña, De feito, diríache que está máis atrasado ao culo do central dereito. Non sei, non me teño claro, Ahora xa me xeras máis dúbidas, entón. Bueno, non hai VAR, que máis dá, non? Hai VAR con B. Non hai VAR. Un máis e nada. Un máis. O liniera de metro da xogada. Tacatá. Oye, boa definición tamén. Sí. Pois aí están os 2 goles e asistencia. Outro fora de xogo, dija Talim. Aquí que están che quitando méritos. méritos. Pando de cabrones sí, todos. Están che quitando méritos todos, É tremendo, macho. Non se Dade pode. pase vos. Non se pode. Sí, no, claro. Aquí está todo o mundo agardando que pasen por fin coa bola para vacilalos, pero sempre están quitando mérito. Nada, o liña estaba algo lonxe da xogada, parece, non me fixara, vino ahora, pero bueno, eu creo que ainda así é moi xusto. Dicías que estaba rápida Moreira, tamén teño por aquí da comunidade branquinegra. Espera que vamos a ver a picadiño unha vez máis. Ese terceiro gol no 3-0 do Antela ante o Beluso. Estaba rápida Moreira e tamén facía frío. Aí están, os do Antela coa mantiña, como Coutinho. Bueno, esperemos que como Coutinho non, pero... Sí, en Xinzo a partir do 15-20 de septiembre xa hai que ir con manta e sudadera, ao banquillo, ás gradas, porque a verdad que apreta. Rasca, sí. É que o que tedes máis mérito en Xinzo de Limia é festexar o entroido como festexades en pleno febreiro. É unha cousa. Bueno, pero no entroido non... No, frío non, por frío non me ven nada. Non se sinte, nin o frío, nin o calor. Polo que sea, Eu non sei, polo que sea. Como? Bueno, aquí temos a pantalla que é o mítico do entroido. Eu son pantallas, son de pola. E logo sí que faemos disfraces cos colegas, así por a coña. Fomos de narcos un día, movidas así entre todos, que sempre se pasa mellor. A foto que tes detrás son os teus pais? No, son os meus abuelos. Claro que sí. A familia, claro que sí, claro que sí. E a bufanda en riba da cama, claro que sí. E a cama feita, que a cama feita, que non é o primeiro que se pon nun streaming coa cama sen facer. No, estaba feita xa, se non cambiaba de sitio. Falla no. Dija Talim que o Beluso debeu sair cabreado na Moreira, que eso é un escándalo pola fora de xogo, pero ese é o 3-0. A ver, máis alá dos goles e da asistencia, o partido foi igualado. Eu creo que a verdad que é desos días no que o equipo está moi metido, estuvemos moi ben en general. Pode haber dúdas, bueno, pero eu creo que fomos outro día superiores a Beluso en general. Creo que merecimos a vitoria, non sei se o 3-0, pero creo que merecimos a vitoria cómoda. Antón.
Bueno, obviamente xa falastes un pouco de obxectivos, pero todo pasa por asentar ao club na categoría. Sí, ten que ser o ano, porque ao final sempre estamos en un sube-baixa constante, xa de fai anos. É o que dicía antes, creo que o Antela ten campos, porque ten os dous, a Moreira e o Carrera, que é o artificial, pegados, ten infraestructura para estar en preferente asentado mínimo, e a directiva, pois máis do mínimo. Entonces creo que é o objetivo deste ano. E no teu caso persoal, agora que parece que recuperas tamén esa chispiña do fútbol, ese gusto xogando cos colegas, se o ano é bo, volverías a aceptar outra oportunidade de categorías superiores, por exemplo? Ou xa perdeche esa ilusión por chegar máis arriba? Home, sí que é verdad que eu creo que ao final tamén é bonito do fútbol, poder ir para arriba. Solo que ahora mismo estou tan a gusto acá cos amigos a Insinzo que non sabría que decirche. A ver, que eres novo aínda, 2004. 21 anos, creo que ainda son moi novo, pero bueno, sí que é verdad que ir para arriba pues sempre é bonito do fútbol. Mira, se pode ir co Antela, mellor. Di no chat Roberto Carlos 1976, grande Carlos, o Antela é un gran equipo para loitar por algo bonito. Opa, poñendo vos presión, Sí. Bueno, nunca se sabe, non? Non Nunca estaré... se sabe. Mira, o Beluso ano pasado estuvo aí, tampouco se esperaba, estuvo aí hasta o final luchando. Era xusto o que ia dicir. Ademais, o Beluso, que falaba antes Antón dos récords en canto a números de Bruno, tamén viña o Beluso con inercias similares de facer unha moi boa tempada no ascenso ano anterior. Así que veremos se unha tempada ilusionante no Antela. Algo máis, Antón, ou diro ya clásica? Sí, sempre vou tocando esta pregunta case sempre por diferentes zonas xeográficas de Galicia, pero tendo en conta que estades vos, que está tamén o Sporting Celanova, Atlético Arnoia, etcétera, na preferente, creo que toda esa xente de Ourense ou do arredor estades vivindo un bon momento en canto ao futbolístico, tampouco que saiba moi ben o que foi a historia, digamos, destas vilas, non? No seu nivel futbolístico, pero veñe a cabeza porque vende descender o Berín, que tamén pois estivo o ano pasado na preferente. Quero dicir, toda esa zona está como en auxe a nivel futbolístico, e ti eres o perfecto exemplo porque eres un tipo que estivo en terceira e que, como é da casa e síntese como na casa, queres xogar na casa. Sí, eu creo que en Ourense sempre se dixo moito a nós desde pequenos que onde íbamos competir a Vigo, a Pontevedra, a Coruña, por aí, que como que éramos, había máis nivel, sempre se dixo que había máis nivel por aí. Eu non estou de acordo. Que pasa? Que hai moitos menos equipos, pero hoxe en día a canteira do pabellón, que sempre estuvo, da Unión Deportiva Ourense, creo que hai moito nivel en Ourense e se está vendo os equipos na preferente, que como compiten. Creo que ese tópico creo que ten que acabar. Por certo, que me quedou no tinteiro aí, agora imos co Bacile, quedou no tinteiro que o ano pasado vin na nosa web de referencia, que é lapreferente.com, que vais a hecho filial tamén co Antela, non? Sí. Desvirtuando a competición aí un pouco, o que? Non, aí como son os meus amigos de toda a vida, cando contactei co Presi para vir para cá desde Barbadás, dixeronme que pasa se hai opción de que poda ascender o B. Faría a ficha? Eu sin problema. Pois así foi un pouco como de broma, porque a verdad que era moi difícil o ascenso do B, foronse dando os resultados, baixei para os últimos partidos, conseguimos o ascenso no playoff. É verdad que foi un ano histórico que ascendeu o Antela e o Antela B. Sí, señor. Yo juvenil. Carai. Triple ascenso ano pasado. Personalmente non banco nada o ascenso do Antela B, normal, pero... ¡Hala! Liga de filiais! Incluso na primeira regional bancas a Liga de filiais, macho. Deixa a xente divertirse un chisquín. A quen eliminastes no playoff? Eliminamos ao Monteporreiro en semis e o Coles na final, se non me equivoco, sí. O Coles, Coles non que ten acordo de filialidade con o Deportivo Ourense, pode ser, non? Tiña o ano pasado, non sei, está ano, pero ano pasado tiña. Bueno, aupa Monteporreiro. Este ano non sei. Xoguei no Monteporreiro, eu. Por iso. Sobre ali, a verdade, Podes xogar o rugby tamén, quedou bastante ben, sí, a verdade que sí.
sobre o Bacile, precisamente nesto do Antela B e o Bacile, que tiñas que contar a actuación dun penalti cando estabas no Antela B o ano pasado. No minuto 90 contra o Monteporreiro hubo un penalti e, madre de Dios, raso ao medio e parou un porteiro, lamentable. Pero bueno, na prórroga puden marcar e pasamos. Destapacho tarro. Algo máis? Sí, pero despois dese penalti lamentable. Que foi alá? Na volta foi alá? Non, foi acá na Moreira. Vale. Alá empatáramos a unos. Pero foi aquí na Moreira. Hai Duro máis? na casa, Non hai máis. Ah, non hai Sí. máis. Vale. Non. Ali. Pouco vacilóns os teus colegas, Sí. Non se meteron moito. Estarán tímidos agora, porque de normal... No, hai que contar para a xente do chat que nos acompaña, que nos ve en YouTube, que lle dixen a Antón, oye, escríbelle aí algún compañero de Carlos para preguntarlle por algún vacile así mítico de vestiario para meterle un pouco aí, romper o xeo na entrevista. E vai Antón e lle pregunta por vaciles para Carlos, o propio Carlos. A mí directamente. Eu dixen, bueno. Carlos contestou que como foi a contestación de Carlos de espero que non se pasen moito ou algo así, como dicindo, cabrón, a ver a quen lle preguntades. Estivo ben. Bueno, pois tiro xa clásica, Carlos, que é a que lle facemos a todos os protas. Xa bicha algún 11 galego, seguro que xa coñeces. Que por coñecerte un chesquillo máis fora do fútbol, se estudas, se traballas, que che gusta facer, algún hobby así estrano que poida chamar a atención da xente, o que queiras. Nada, eu, aquí en Xinzo, non sei se sabedes, é a terra da patata, que a miña familia dedicas a eso, eu boto aí unha mau, e logo no meu tempo libre, por nada, gustame estar aí cos colegas, a verdade que nada fora do normal, eu paso a maioría do tempo, ir tomar algo, quedar con eles, xogar un pouco a play, ao menos, pero pouca cosa máis. A que xogas a play? Solo xogar a FIFA, estamos aí esperando GTA todos, creo. Pero si non FIFA. O novo, xa, mercache ou non? Antón e eu estábamos enganchadísimos, Bueno, enganchadísimos. A ver. Sí, esperando aí a novo. Sí, señor. Pois nada, Carlos, que parabéns por eses 2 goles e pola asistencia. Mellor das sortes para ti e para o Antela nesta tempada na preferente grupo segundo, e que 1 millón de gradas por pasarte por aquí polo 11 galego de Fica coa bola. Moitas gracias a vos, un saludo. Pois aí están, Antón, aí están os 2 protas deste 11 galego. Te espera que che arreglo a cámara. Dixo algo aí Jatalín, podes ir lendo mentras se queres. No, Anxo, hai que apretar Antonciño. No, anda por arriba, macho. É que... Ainda por riba de que? Ainda por riba de que? Que estabas facendo SBCs mentres preparaba o OBS, por favor. Por favor. 83, boas noites. Eu non podo opinar xa que son do Racing, pero que opinades do partido de Lugo onte? Simplemente temos por aquí unha, non sei se foi el vía Instagram, creo que non, porque o usuario é outra conta, pero nos que acariñan entrar ao 11, que sempre pedimos nas nosas redes sociais, hai un que dixo textualmente que o mellor do Lugo Racing foi o árbitro. Así que... A ver, eu teño que dicir que para min as dúas accións polémicas, para min a expulsión de Miguel Leal é xusta, a expulsión de Jairo para min é xusta tamén, pero creo que o colexiado pode evitala, porque a típica acción na que lle van agarrando o atacante e bracea para sacarse o rival e mételle un cobadazo, e para min é segundo cartón amarelo, entón está ben expulsado, pero podería telo evitado pitando a falta antes, que foi o que dixen tamén onte na radio. E despois creo que o Lugo ten unha falta de gol tremenda, porque xogar contra 9 é certo que é un bloque moi baixo, que defende moi ben o Racing, que o que queiras, pero home, non marcar antes, incluso o Racing ten unha falta para empatar no último minuto, pois creo que non estou moi de acordo co que di Iago en rolda de prensa de que foron mellores. É certo que con 11 para 11 o Lugo ten momentos de dominio de balón en os que está ben, pero sinceramente para mí lonxe do gol, entón non o sei. E despois, se o pregunta en base o de que houbo moitísimos aficionados do Racing no Anxo Carro, de feito hai a imaxe viral esa do gol do Racing de córner, no que parece unha pequena malata porque saltan cando marca pois moitísima xente de verde,
pois que queredes que vos diga? Pois que é o reflexo dos anos que leva o Lugo un pouco desapegándose da súa afección. É certo que evidentemente a perda da categoría de segunda división despois de tantos anos pois influe, pero tamén hai un traballo no social aí que se deixou de lado durante moito tempo e que agora pois custa recuperalo por moito que se estean facendo, parece, mellorar as cousas coa nova propiedade. Creo que ese traballo social precisamente foi a inversa no Racing. Correcto, sabes? correcto. Que mentres un caía, o outro pois subía. Non só no social, tamén no deportivo, como foi o caso do Racing. É o resumo perfecto que faz. Que queres que che diga? Pois continuamos co resto do 11 galego. Para min foi mellor o Lugo, pero creo que a de Jairo podes evitar. A de Miguel Leal creo que é laranxa, di Maculi. Bueno, a ver, son accións que... É certo que lía yo a... non sei se... Bueno, lino en Twitter a un afeccionado do Racing ou do Arenteiro, non? Agora non estou... Bueno, lino en Twitter a algún afeccionado do fútbol galego que dicía algo así como que sempre lle gustou pouco que os partidos de fútbol poida haber un expulsado ou dos expulsados porque xa cambia completamente o guión e xa sabes que, por exemplo, o equipo que lle expulsan a un futbolista ten moi difícil gañar. E é certo, pero tamén é certo que a entrada, por exemplo, de Miguel Leal se vai máis arriba o xeonllo, pois hai que protexer tamén os xogadores, non? Entón ese tipo de entradas é normal que sexan expulsión. El falaba, o tuiteiro falaba de expulsión de 5 minutos. Non sei se sería un castigo suficientemente xusto se che van o xeonllo cunha entrada lesionando o xogador, por exemplo, unha expulsión de 5 minutos non arranxaría moito, non? Estivo ben o Racing contra 9. Máis alá da coña de que esqueceran o traducir o de traduce al gallego, non sei se bicho, máis alá desa coña, a publicación esa dicía algo así como que hai derrotas que o que fan enmedrar máis a convicción do equipo nunha idea, na idea de Pablo López neste caso, e creo que sí que é o caso, porque do Anxo Carro o Racing sai derrotado pero reforzado pola xente que tivo nas bancadas e polo partido que fai contra sendo 9 tanto tempo. Como lle acaban remontando, pois é unha faena, unha putada falando mal e claro, pero creo que se ha reforzado o Racing máis tamén cos resultados cos que viña antes de xogar contra o Lugo. Así que agora sí, continuamos co resto do 11 galego. Temos a David Álvarez como protagonista do bazo da xornada e a Carlos González como xogador de xornada da xornada. En a portería puido entrar Iago Domínguez dos Somozas, que estivo moi ben. Puido entrar tamén o porteiro do Moaña, agora mesmo non lembro o nome. Sí que lembramos. Sí que lembramos. Porque apuntei no eu, Guille López, que estivo magnífico. Guille, correcto, Adri Barraca. Que estivo magnífico contra o Choco polo que nos falaron, pero non había imaxes, entón tamén... Non estaban ti. Claro, entón iso sumado a que estivo auténticamente ben Brais Pereiro, pois ao final decantámonos polo porteiro do Alondras, 9 de 9, o único equipo co Compos que leva pleno de vitorias nesta terceira federación, o Alondras, que venceu por 0-4 en Ponte dos Brozos ante o Atlético Arteixo. Malio resultado, foi un partido no que hubo cousas, no que hubo cousiñas, Antón, no que o 0-4, dicía Odri Cruz cando entrevistamos na radio esta fin de semana, que quen vexa o resultado pode pensar que foi un auténtico baño do Alondras. É certo que evidentemente a efectividade está aí, que estivo mellor, que tivo ocasións para marcar eses goles, pero xa ides ver agora as que sacou Brais. Antón. Ya, pues ponas, ¿no? Vale, no, pues si querías, decir algo. Mira, empezamos por las de segunda parte. Esta, por ejemplo, a Bocajarro. Potente, remate. Moi potente. Son as da segunda parte. O Arteixo apretou máis, sobre todo con 0-2, non? Esta, por exemplo, aí saindo ben, recurtándolle espazo. E esta é, esta é complicadísima, ¿Qué es eso? Esta é tremenda, que lle bota xusto antes. Bueno. E no segundo, mira, na segunda acción esta é moi difícil, co bote, pero que nesta eu non teño claro que sexa o propio o defensor do Alondras quen lle mete un furolo tremendo. Sí, ¿no? Eu creo que sí, Eu creo que sí, ainda así acaba sacando a Brais Pereiro. E esta é a primeira parte, atentos, Marcos Ayer, que leva... Xa falamos del ano pasado co Paio Saco, leva un inicio de Liga co Atlético Arteixo moi ben. Pois esta é na primeira parte con 0-0, porque os 4 goles do Alondras son no segundo tempo. Mira que man, ¡Boh! Por onde entraba ese balón de Marcos Ayer, Tremendo, Espectacular. Así que é un 0-4, evidentemente o Alondras pois marcou Luismi, marcou Yelko, marcou un Manufre, marcou Lucas Camba. O que falamos xa moitas veces do Alondras que este ano pinta moi ben, e que ten moitísimo potencial ofensivo.
ademais Adri Cruz pois volveu a fixe un partido moi bo, bueno, teñen moito material, digamos, para ser un equipo que incluso cando non estea ben poida sacar puntos, pero estivo moi ben tamén en Ponte dos Brozos, pero é un 0-4 no que Brais Pereiro, terceira portería a cero consecutiva neste inicio de liga na terceira, pois tivo que esmerarse e moito, un dos porteiros evidentemente nos últimos anos pois máis en forma, máis determinantes na nosa terceira galega. Esta man a Marcos ayer pareceme tremenda porque o disparo ia xusto onde tiña que ir, así que aí o vemos, o equipo de Rafa Villaverde que con 3 vitorias, falando de Rafa Villaverde, Antón, non fixen o do adestrador, bueno, fago agora, non hai problema, fago despois. Alondras 9 puntos, 3 vitorias consecutivas, Compostela 9 puntos, gañou con ese gol de Pablo Crespo agónico ante o Xuventude de Cambados, que golazo por certo de Dieguito Iglesias, 3 vitorias, haberá que estar pendentes do que pasa con Montañeiros Gran Peña, que entendo que se vai reanudar no minuto no que estaba, que era sobre o 30 e algo. Así que veremos, se empatan, pois sumará 7 puntos o Atlético Coruña Montañeros, porque estaban 1-1 no marcador. Se gaña Montañeros, pois terá tamén pleno de vitorias. Polo que se ve a paternidade, viñolle ben a Brais dende hai 2 semanas. Pois mira, parabéns tamén parabéns a Brais Pereiro por esa paternidade. Sinto se non está dormindo moito, agardemos que sí. Iván Pucas, hola, boas noites, fica coa bola, outro ano máis aquí con vos. Moitas grazas, Iván. Algo que queras comentar, Antón? Sí, esta semana, que partido. Alondras, ¿Qué partido esta Alondras semana? Compos? No, mellor. Ti dirás. Alondras Arousa. Alondras Arousa, sí señor. A reedición daquel último partido no que se acaba metendo noia no playoff. Por todo, non só por iso, senón porque, bueno, houve troco de adestrador, houve... Sí, a lei do ex de Gonza para por eso. Arousa. Por certo, un Arousa que empatou contra Polvorín nos últimos minutos, volveu ya a pasar un pouco o mesmo que contra o Gran Peña. E de feito, falábamos con... Peor. Sí, peor, porque acaba perdendo, pero... No, empatou, pero quero dicir, contra o Gran Peña foi 1-2, 2-2. Aquí é 2-0 na túa casa, partido controlado. Sí. En 84 e en 86, creo que non sei cando en minutos moi consecutivos, o Polvorín empata o partido. Sí, falábamos con Gonza na radio, digamos que eso é algo que el xa chega con el herdado. En plan, que el herda iso do Arousa, porque algo que xa lle pasaba moito a Arousa o ano pasado. O Arousa cambiou de adestradores e seguía lle pasando. Esa sensación de que Arousa vai 2-0 na casa, en os últimos minutos é como que... Non sei, algo hai aí. El recoñecía de, sí, hai algo que non sei se é relaxación, si o que é, pero algo hai, porque nos últimos minutos non é normal que un partido que tes controlado 2-0, pois que acabes empatando 2-2 contra un Polvorín que, por certo, empezou moi ben, e ollo con Adai, que leva 3 goles en 3 xornadas, Así que, ollo, porque Dani Galán tamén fala moi ben del. Podemos dicir os resultados que casi nunca o facemos. Barco 0, Boiro 1, Compos 2, Cambados 1, Estradense 2, Céltica 1, Somozas 2, Silva 0, Montañeiros Gran Peña suspendido, Arousa 2, Lugo B 2, de que ris? No, é que estaba pensando, acaba, por favor. Atlético Arteixo 0, Alondras 4, Noia 4, Barbadas 1 e Viveiro 1, Racing Vilalbés 1. Non arranca o barco, di Adri Barraca. Como che gustan as rodas informativas, agora dende que... ¡Calienta Rodrigo Pérez Pardo! Central de datos. Pois Brais Pereiro na porta deste 11 galego 122, imos coa defensa, liña defensiva, central dereito, lateral dereito neste caso, Pablo Pereiro do Porriño Industrial, que é o líder, é o líder da Preferente Sur. Venceu na Gándara ante o Valladares, que chegaba precisamente de líder 0-3. Sin ningún tipo de sentido, 0-3, O equipo de Dani Fernández con autoridade. Sí, señor. Este Gústame futbolista... o color da camiseta. É bonita, así un pouco butano, non? Por certo, con Óscar Caramés, que pasou moi mal coas lesións no choco, tiña unha pintaza tremenda no Cultural Areas, e se veía que recuperando o sorriso. Aí vemos o reel tamén, así que alegrámonos moito. Este futbolista, Pablo Pereiro, que xogou na canteira do Santa Mariña, pasou polo Alondras e o Choco, xogou a tempada pasada na División de Honra Juvenil, é o seu primeiro ano senior, debuta o ano pasado na Preferente aínda en idade juvenil, e o certo é que, segundo nos comentaron, foi o mellorciño atrás xunto con Hugo Ferre, e ademais participa no segundo tanto, ímolo ver, rouba el, este balón coido que é a Adri, rouba o balón, sube aí, bueno, esa é a cámara de veo, porque non había forma de recortaros en que se vise, e cede o medio e acaba todo no gol despois da transición no primeiro, este o 0-2 de Ramón Goce, boa definición, coa zurda, que ademais tamén marcaría o terceiro nesta acción.
Daí o pase Ramón para o porteiro do Valladares, volve a caer a Ramón e coa dereita neste caso, un con cada perna. Puido ter entrado Ramón, pero finalmente decantámonos por Pablo Pereiro. Moi ben en defensa, porta cero e ademais con participación, como estamos vendo neste segundo tanto, obra de Ramón Goce, que marcou 2 tantos na vitoria do Porriño Industrial, un Porriño Industrial que, como acabamos de comentar, está líder da Preferente Sur agora mesmo. Chamámoslle equipo de rachas, non? Pois polo de agora poucas rachas. No, polo de agora regularidade, pero sí, chamámoslle así o ano pasado. Sí, é que era un equipo... A comezos do ano pasado, e que... a segundos do ano pasado foi o Moaña na segunda volta. Sí, bueno, o Moaña na segunda volta foi espectacular, foi tremenda. Pois Porriño Industrial 7 puntos, Cultural Área 7 puntos que volveu a gañar, o Atios tamén 7 puntos que volveu a gañar tamén, outro bo inicio de tempada dos do Porriño, valga a redundancia, os dos equipos de Porriño pois empezando moi ben a tempada. Valladares e Moaña 6 puntos, Lemos 5, Celanova, Antela, Alerta Navia e Centro de Academy tamén con 5, por abaixo aínda non puntuaron Tide, Beluso, Choco e só un punto o Vilalonga, Antón. Sí. O que quedou o Vilalonga na pinguera, non? Esta semana demos un Vilalonga 1. Bueno, está a cosa ben, hai moita igualdade, xa estamos a ver. Ningún equipo foi quen de gañar os 3 primeiros partidos. Bueno, aí está bonita as cousas, están bonitas. Obviamente é moi cedo, falta moitísimo tempo, pero bueno, estamos vendo cousas. Como vedes o Lemos o cambio do norte ao sur? Situación delicada do Vilalonga non. Hombre, pois, en teoría, bastante delicada este inicio. Entendo que como di Antón, é moi cedo, que teñen pezas de sobra para darlle a volta ao conto. Por certo, coido que pa semana, se non me trabuco, hai un Portonovo Vilalonga. Que sabemos o que pasou este verán cos xogadores do Vilalonga que marcharon po Portonovo. Creo que non é tan decisivo, definitorio ter que comezar obrigadamente tan ben como en anos anteriores, porque sempre calquera sprint que fagas estás no playoff, non? Entón, bueno, pouco a pouco, sí que é certo que era o candidato a estar arriba, non máis arriba, pero... Sí, é certo que este ano, digamos que o Vilalonga este ano pois pode ser Vilalonga e Lemos, quizáis, ou polo menos polo que comenta a xente que máis controla da categoría e tal e cual, falando con adestradores, Vilalonga e Lemos eran como os Céltigas do ano pasado, ou o Choco do ano pasado, non sei se me explico. Lemos? Sí, din que sí, Lemos e Vilalonga este ano din que son os equipos punteiros, por decirlo de algún xeito, en canto a nomes. Bueno, a ver, Vilalonga sí é un recén descendido. Olemos que foi 15º no Preferente Norte a temporada pasada. Que non sei, nos meus favoritos que teño por aí non incluo. Hablemos que, dito isto, o Gallá ascenda e ascenda todo o mundo. Vilalonga Portonovo 26 de outubro. E non é a fin de que ven? No, fin de que ven. Tide Portonovo, como non gañen situación delicada, en Portonovo digo, e Vilalonga Valadares. Puf. Tremendo, Tremendo. Antón, teño un problema. A cámara, vale, moi ben. Quedou a cámara. Bo partido o Alerta Navia Sporting Celanova, a primeira parte frenética cos 4 goles que puderon ser máis cun man a man ao pau para o 3-2 do Alerta. Sí, finalmente, Alerta Navia 2, Sporting Celanova 2. Xa falamos antes con Carlos do Antela o nivel destes 3 equipos recén ascendidos. Sí, sorprendendo moito, a verdade que sí. Dicía Jatalín, o Choco quere conseguir o descenso que xa tivo o ano pasado. Deportivamente tivo, eso é certo. Xa comentamos que vai ser un ano complicado no Choco. Anxo trae información de primeira man, moi preparado o programa. Os dos goles de Magisano sen sentido. Bailoulle o Valadares co Portonovo, tampouco pasa nada, visten igual, casi. Sí, bueno, non pasa seguimos, nada, avancemos. Non pasa nada. Vouche poñer por aí por arriba, me descarga un poquinho a cámara, despois poño outra vez de novo. Sinto, pero que teño que marcar unha batería para a cámara. Non sei que lle pasa, antes duraba 11 galego enteiro, agora non aguanta a batería. Continuamos na centro da zaga, seguimos a Preferente Sur. Raúl Aval do Umia. Non xogaron na Bouza, non sei, a verdade que descoñezo porque non xogaron na Bouza, xogaron en Senra 2, venceu o Umia, grazas por certo ao ficaboleiro Xavi por falarnos do partido de Raúl e por enviarnos tamén o gol, gañou o Umia 2-0 ante o Tide.
E lembrade que, como dicimos sempre, pois temos unha comunidade de WhatsApp onde podedes deixar cada xornada os destacados, ademais de votar tamén polo mellor adestrador da xornada. Por favor, non fagades a de entrar só para votar e despois marchar, porque non ten sentido ningún. Non ten sentido ningún. Nin fagades a de mandar se saídes elixidos, polo que sexa, pois non mandedes a ligazón, porque non ten moito sentido, non? En plan, xente que entrou despois de facer a enquisa. Está para cambiar o céspede na Bouza. Vale, pois mira, aí temos a razón polo que xogou na Senra 2. Pois Raúl Aval do Umia, que marcou un dos dous goles. Sí, mira, aí tes, coa testa. É certo que remata bastante só, o tide que se lle está a complicar tamén este inicio de tempada despois do ascenso, pero bueno, bo gol aí de Raúl Aval, o defensor do Umia. É sendo un equipo bastante seguro, Umia, neste principio de tempada. Gañou este partido, perdeu a semana pasada diante do Centric Academy por 1-0, empatou na casa no debut diante do Sporting Celanova 0-0, así que partidos de poucos goles, necesidade de gañar entre dous equipos que eu creo que van a xogar por prácticamente o mesmo, e 3 primeiros puntos importantes para Umea na clasificación. Aí está, o defensor formado nas categorías inferiores do Umia, que marcou ese gol para o triunfo 2-0 do Umia, preferente sur outra vez, o Umia que queda con 4 puntiños aí nesa posición de metade de táboa. Pecha a defensa neste 11 galego e ademais xusto en Instagram acaba de saírme o seu blog do partido, o cal está moi ben, despois podes por ali podes pasarvos a... Mira, me acabo de enterar dos teus 2 goles gracias a Fica coa bola. Miguel Mandallo, o tiktokeiro do fútbol galego que pecha a defensa, marcou os 2 goles na vitoria do Vitoria, Antón. Sí, a vitoria do Vitoria. Por 0 goles a 2, un equipo que comezou moi ben a tempada, porque, bueno, eu vin o seu primeiro blog en Instagram e dicía algo así como que son un equipo con menos presuposto da categoría. Bueno, tampouco, nin tanto nin tampouco, non? Quero dicir... Pois non o sei, a verdade é que non controlo os presupostos. Pero bueno, recén ascendido, sí que é certo que debería, ou lógico que se xa difícil sumar nas primeiras xornadas, e o Victoria venceu por 1-0 a Pol, empatou diante do Paio Saco na Porta Santa 0-0 e agora foi quen de asaltar Callamonde para vencer por 0 goles a 2 ao Miño. Están arriba xunto con Negreira con 7 puntos e Miguel Mandallo que marcou os 2 tantos do partido xogando de lateral dereito, non sei moi ben por que motivo, pero mira como chega aquí liña de fondo e coa dereita que é a perna menos boa, tac, e creo que sen querer. É un golazo, Non sei se quere centrar ou non, pero é un golazo. Rajando os compañeros de Cerreto Vega, Mandallo publica info non correcta no seu blog? Non correcta, non dixemos que non foi correcta. Eu dixen que tampouco. Por certo, Mandallo é un avión, Mandallo no Cerreto Vega Team, temos xogado con el o partido este tradicional de Cerreto Vega Team contra o Brollón da segunda regional, que por certo vai ser o 3 de outubro, venres, no campo da Cereixa, nas festas de Cereixa, por se queredes pasarvos, pois imos xogar, non sei se Mandallo virá este ano, pero vou xogar polo menos, non sei se Antón virá tampouco, pero xoguei con el, lateral esquerdo, teño carreira de seleccionador, é un avión, o sea, boa, de verdad que boa. Vai voando. Eu se me convoca, que non sei, igual recito ao convite, porque o día 2 de outubro hai un Celta Pauk e o día 3 non sei como vou a chegar a casa, entón outra incorrección, o Brollón está na primeira Galicia, Anxo, céntrateme, correcto, está na primeira Galicia, correcto. Non vou a estar para xogar ao Brollón. Ascenderon ano pasado, creo, Eu creo que ascenderon ano pasado, sí. Eso, que dos goles vos, 2 goles que valen 3 puntos e que deixan a Vitoria, pois o dito, arriba con Negreira. No blog de Miguel Mandallo dixo que era o seu primeiro doblete na súa vida como futbolista, un lateral marcando 2 goles por Victoria, iso é salsa para Figa Cabola. Sí, colío aquel do penal que tivera de sorpresa na radio, correcto, é verdad, o penalti aquel, é certo, sí señor, Jatalín. Hai memoria que Figa Cabola. Jatalín, grazas, tío, grazas por ser como eres. Preferente Norte, tampouco houve ningún equipo que fixera pleno de vitorias, Negreira 7 puntos, Victoria 7 puntos, Ordes, Santirso, Oval e Sofán 6 puntos, Dumbría e Puebla 5, Lalín, Burela e Maniños 4, Betanzos 3, Dubra, Sigüeiro e Paiosaco 2, un puntiño, Cidade de Ribeira, Pol e Miño. Sumaron todos os equipos. Todos os equipos sumaron, sí señor. En ningún foi quen de vencer todos os partidos. O Pol, o Super Pol, un puntiño, empatou esta xornada, primeiro punto do Pol na temporada. Falamos do Sofán, que non toca, pero é que 0-1 venceu. Xogaron, sí, pero que 3 primeiras xornadas do Sofán, Betanzos, Negreira e Lalín e 6 de 9. Ni tan mal. E 6 de 9 e contra o Negreira remontou o Negreira, que empezou adiantándose, o sea, que ollo. Correcto. Que venceron no Cortizo e venceron no García Hermáns, que
Ben Cetic, a min... E no Betanzos, que non temos os goles porque non o pudemos conseguir, pero marcaron os dous Fernández Casanova, os irmáns, para salvar o equipo, para remontar, porque comezara por diante no marcador o Cidade de Ribeira, cun tanto en propiamente do Betanzos, e apareceron os dous irmáns Casanova para nos 72 e 76, diría eu, remontar o partido e sumar 3 puntos no Betanzos, que son, bueno, que comezar a pouco ir cara ao obxectivo. Sí, señor. E aí está a clasificación. Agora seguiremos repasando porque hai máis xogadores da preferente norte. Sí, facendo spoiler xa vai a ver. Pide a nómina, di Joana Jatalim que lle pida a nómina. Como se Antón cobrara, oiche, como se Antón cobrara. Imos co centro do campo, terceira federación, terceira galega, centro do campo, Mario Constenla do Noia, que remontou tamén. Boa, xogón criminal, Aparte... Remontou, como era? 0-1 no minuto 43 e no descanso 2-1, non? Algo así, sí. No, foi antes o gol do Barbadas, No, pero quero dicir, ian 0-1 ata o 43. Ah, sí, claro. Claro, e no descanso 2-1. Sí. Que remontaron en un curto espacio de tempo, quería decir. Correcto. O Noia no Julio Matitos de Alberto Mariano foron que te remontaron tanto inicial do Barbadas, o primeiro para empatar de penalti, o segundo para pechar a goleada 4-1, pois foi obra de Mario Constenla, que fixo un partidazo e que ademais, polo que nos comentan, con Fabio no centro do campo, na sala de máquinas, pois fai unha parella bestial que sen dúbida está dando un gran rendemento no Noia. Imos ver os goles. Este é o primeiro de penalti de Mario Constenla para empatar o partido, destapándose con un lanzador de penaltis, porque tamén marcou de penalti na primeira xornada. Este é o segundo, xa o 4-1. Unha cerveza, por exemplo, unha cervexa te la pagada cando queiras, Jatalim. Aí chegando en segunda liña non se ve moi ben, pero mira, quero que vexas, porque falaba tamén de Fabio Grajales, mira o gol que marca Fabio, O terceiro do Noia, o 3-1, é un auténtico golazo de Fabio dende a frontal. Estiven aí vendo o partido na cámara veo. Pues, encantoume axustar o brillo estas cousas, Sí, non, a cámara branca e o sol que facía no Julio Matamatito pois non axuda moito a que se vexan ben os goles, pero bueno, marcou 2 Mario Constenla, estivo para min, bueno, para a maioría da xente, polo que nos foron comentando, Mario e Fabio foron os mellores do partido xunto con Kanté, o dianteiro que asinou o Noia, que a verdade que me mola moito, un dianteiro así moi forte, que loita moito, que sabe ir o espazo, que ten bo pé incluso, así que gustoume moito e veremos este Noia de Alberto Mariano ata onde lle dá o nivel. Repetir playoff evidentemente sería algo increíble, así que veremos ata onde lle chega, pero Fabio e Constenla que estiveron moi ben. Pouco a pouco, porque co último equipo de Alberto Mariano fixemos unha gafada criminal, así que pouco a pouco. Mandamos o Arzúa, mira onde está. Mira onde está agora o Arzúa. Pero ese gol de Fabio é tremendo. O Noia que queda con 4 puntiños, primeira vitoria do curso, remontando os de Alberto Mariano. O Barbadas que queda pois tamén con 4, precisamente, coa trayectoria inversa. Noia empatou, perdeu e gañou, e Barbadas gañou, empatou e perdeu. Seguramente por merecementos merecen algo máis, porque se lembras, na primeira xornada empatou a Polvorín no minuto 90, creo, no 80 e pico, no Julio Matomatito, e a semana pasada perderon no Morrazo por 1-0, e fixeron, eu creo que algún mérito para cando menos sacar algún punto do Morrazo, así que, bueno, ratificar as sensacións con puntos sempre é importante, alegrámonos polo Noia, lóxicamente. Efectivamente, estaba vendo se xa cargar algo a cámara. Vou agardar un chisquiño máis e despois volvo a conectala. Pois aí está o centrocampista de Soutelo de Montes, Pontevedrés, Mario Constenla, que se estrea neste 11 galego número 122 esta tempada na vitoria do Noia 4-1. E o seu carón xoga un galego emigrado, ainda que non moi lonxe, porque estaba moi lonxe, pero volveu porque, claro, vai formar unha familia, entón pois quere estar pertinho da casa. Aproveitando que iso de migrado, ti sabes que a semana pasada metí unha rajada tremenda con algunha de esta hora da segunda división, non? Sí, Raúl Llona. Sí, correcto. Pois despedido hoxe na Cultural Deportiva Leonesa. E xa ten sustituto ou non? Deixame mirar se é oficial o sustituto ou non, pero... A ver, Leonesa... Bueno, agora miro. Dalle, procede co seguinte xogador e miro. Gabri Veiga, que xoga no Porto, por iso decía eu que non foi moi lonxe despois desa etapa por Arabia. 2 asistencias e un gol marcou o bo de Gabri na vitoria do Porto. Celebración especial, casou, pediu matrimonio en Balaídos. E agora semella que vai ser pai, efectivamente. Dunha menina, non? Non o sei. Sí, vino nas súas redes sociais,
que xa ten nome e todo. Pois parabéns, gañoulle 0-3 o Río Ave o Porto, o primeiro gol de Rosario, o segundo de Samu o Morodión, Alana. a centro do propio Gabri Veiga, o primeiro tamén a asistencia de Gabri Veiga e marca o terceiro. E temos o gol, Antón, mira que calidade, mira os vídeos do Porto, o Departamento de Comunicación, mira que vídeos pon, é tremendo, A mí o que me gusta... Mira que calidade, tío, mira, é unha pasada, en HD, en Ultra HD, se lleves os 4K, xogadores. 4K. Mira, PP o centro, control co peito e para adentro, un Oh. gol moi celta de Gabri Veiga, chegando aí en segunda leña, pero mira, é que tremenda, que cámara esa, eu quero unha cámara así, tío, que calidade de cámara. A Agora mí é me gusta a publicidade da camiseta. Sí, a mí tamén, e a cervexa tamén. Mira aí, a Samu, Claro. mira a Samu aí. Pois moi ben, Gabri Veiga, no Isto que é? Porto. A cámara, niño. Incluso agora graban os aficionados e todo. E agora é cando... Aí está, a celebración de Gabri. Agora é Como cando nos, manexan cámaras en Oporto, agora é cando nos tiran o vídeo por copyright. Si non xa verás. Aí está, mira, dándolle a felicitación, co 10 as costas e os aficionados, pois... Mira, a camiseta do Porto a primeira é de sempre, pero a segunda e a terceira deste ano son unha maravilla, O sea, Sí, este cor... a publicidade non me encántame. gusta moito, pero... Esta cor encántame, pero hai unha camiseta branca así... branca crema, que é tremenda, O sea, este ano o Porto... Dija Talim que pro Celta é mala noticia. Porque se non rendise ben no Porto volvería ao Celta, ti dis. Eu creo que Gabri, o nivel de Gabri creo que está lonxe do Celta agora mesmo. O que ia dicir é sobre a a non cultura ser que o deportiva Celta, leonesa. a non ser que o Celta dea un pasiño máis, semella que se segue vendendo o seu talento que ten na canteira non o vai dar. Non creo que Gabri volva ao Celta próximamente. Dalle. No, o que dicía Schulz 12 polo chat, que sonaba Romo, pero que a afección non o quere, con todo acordado botouse atrás. Entón? Na cultura deportiva leonesa. Non sei. Non sabes quen vai ir? No. Que o sea, quero dicir, tampouco son xornalista de primeira man da cultura deportiva. No, pero por se había aí algunha filtración que te enteraras de quen ia ir e tal, falando con alguén. Quen queres que vaya? Hai moito galego. No, que despois nos acusan de colocar a adestradores nos bancos e eu non quero eso. Non quero eso. A ver, aí, e aí. Hola, Opa! como estades, chicos? Todo ben? Opa! Estou de volta. E quítame o sitio. Casi 40. sempre. ¿Queres quedarte aí arriba? Dame No, igual, No, Dame igual. Brincadeira. Dame igual, pero home, a ver, o teu carteliño do Celta está moi ben, pero aquí hai moita bufanda de, que queda un poquinho mellor. Rubén de la Barrera, só a Sergio que adestrou o Cádiz. Se no Porto non xogara estivera no banco comendo pipas, home, sí, igual xogaría no Celta. Reviviu Anxiño, aquí estou. Hola, que tal? Como estades? Continuamos no 11 galego, grazas a Fedello por ficar coa bola. Bo porteiro, Fedello, Antón, bo porteiro. Banda dereita, xoga. Creo que... Bueno, non vou facer spoiler. Adentro. Sempre odio a xente que fai iso. Creo que vai, non sei, e logo cala. Me cago, ahora mo dis, chaval, que che engancho fago cho nudo. Pero si sabes perfectamente ao que me refiro. No. Como non? Bueno, Vaya. como no. Banda dereita xoga David Mella, evidentemente antes de marchar por Mundial Sub-20 de un recital na vitoria do Depor, Antón. Show, pero recital do Depor, recital da xente bebendo fora en Abegondo, recital o gol de non é de Sangali, é de Andrés Martín, pero que fai Sangali no gol é tremendo, parecía que o Racing de Santander ia quitar o liderado e finalmente acaba empatando aí contra o Córdoba. Racing de Santander. Outra vez contra un futbolista menos. Outra vez, así que finalmente 4-0 gañou o Depor, que é líder da segunda división. Había quen chamaba gordo este tipo, No verán, había quen dixo que estaba gordo este tipo, Por certo, flipame as súas tatuaxes, quero facer tatuaxes tamén no outro brazo. A do Cóbado, brazo. queres facer? Nada, do Cóbado non, porque xa leva moita xente e pareceme un pouco, entre ti, un pouco cani. Pero bueno, tamén co pelo que leva David Mella non me vou meter con el, que Mellita ten moitos amigos, igual chorbo, veñen a por mí. 2 goles marcou o Cantirando Depor, como digo, a quen algún chamaba gordo na pretempada, pois é un avión, non para de correr, o Depor ten unha pinta maravillosa este ano. Mulatieri, a primeira parte que fai é tremenda, Zaka segue enchufado, entra en do banco e marca gol tamén outra vez, leva 14-18 puntos posíveis este Deportivo de Antonio Hidalgo, que é certo que ten unha pinta tremenda. Pregunta Jatalim se sube directo, ou como lle denomina o Depor, non o vou repetir.
Patao co Cádiz a Sobre todo cando puntos, pero... xa lle dixemos a pasada semana que non dixera eso. Claro. Lle chamar así. Pero moi ben, moi ben. Ten unha pinta criminal e, bueno, foi un repaso con 2 goles de David Mella que marcha agora ao Mundial Sub-20, por certo, que ese é outro tema tamén de debate, non? O certo, a ver... De debate non hai nada, quero decir, No. a FIFA vai tomar un poquinho por saco. Xa, pero bueno, despois está o de Ángel Torres dicindo que intentaron que Liso non fose o Mundial e que a Federación lle dixo que amellazaban con quitarlle puntos e non sei que. A ver, isto é un pouco de sempre, o sea, protestan pero tamén pasan polo aro, todos. Claro, obviamente. Todos. Ata nós. Entonces, así. bueno, ata nos, eso de logo. Se eu tivera que marchar a un Mundial Sub-25, Pois para a semana que ven non digo xa, pois a ver, o Depor ten pinta de que vai meter moitos xogadores no 11 este ano, a non ser que lle pase como ao Compos, síndrome de líder. Se de repente, se de súpeto empeza a ser líder toda a xornada, se lle gaña 2-0 a un que vaya a 14º, non vamos meter a ninguén do Depor. Que pasa? Que lle gañou 4-0 Huesca e Mella marcou 2 goles, home, pois había que metelo, non? Tiña que estar neste 11. Sen palabras. no, que cando tes razón, eu... Enganchando, estaba en Oporto, pero xoga no Santirso. Eu que ia agora, compañeiro de Fedello. Ah, compañeiro de Fedello, claro. Alex Segade no Santirso, claro que sí, non o pillaba. Hat-tricky. Jaque Tricky, aí o tes. Gañou o Santirso, entón. 2-4. Ante Urela, na Marosa. A Marosa. Marosa. É que encántame Burela, encántame o Sadomar. Encantábame as camisetas do Sadomar, pero eran moi caras. E a camisola do Santirso gustache? Mira que estou tan acostumado a velos de verde que claro, xogaron contra o Burela que xoga de verde, tiveron que xogar de vermello. Non me disgusta, A mí non me gusta. Como non, si tengo de ice, frío, xelo. Vale. Que fixo este tipo? Ademais de marcar 3 goles. Pois- Parece pouco. Marcou 3 goles e os 3 correndo espazo. Mira este, erro do central do Burela, ven Alex Segade, baixiño, rápido, bo xogador, Boa capitán, definición, define Marcou ben, marca o o segundo, primeiro. terceiro e o cuarto. Efectivamente, 0-4 e 2-4 foi a secuencia do partido. Aquí bo desmarque outra vez, capitán, dezas costas, control, e pic. Por Que hombre. arriba, picadiña, Hombre. un golazo, un golazo. É que non falamos con el porque está en Oporto, todo hai que dicilo. Sí, correcto. Pero senón estaríamos falando con... Bueno, a ver, con él eso, porque eso é un pouco feo, non? O que lle acabas de hacer a Carlos González, dicirlle que No, foi segundo prato. no, porque xa foi non segundo está prato no 11 escoitando. galego, Xa non pero está escoitando. Podemos ver o terceiro gol? xa non está escoitando. Sí, hai un rapaz aí que No, pero é que sabes que pasa? Que temos un patrocinio listo, outro máis, entón claro, íamos a ter 3 entrevistados. Ah, vale, non sabía eu que había outro. Igual é fora de Sí, xogo, sí. Non é fora de xogo, non é fora de No. xogo. O central do Burela que di colla, como diría como chama a conta de Instagram esta que está facendo viral, home, la cortinita no, como é? Mete o ticket. Sí. Defende o Sí. ticket, me pégame a risa. É buenísimo, eses reels son buenísimos, de verdad. Sí, La sí. cortinita non sei como se chama. Eu tampouco. Pero é buenísimo. Pois Alex Segade, home, os 3 goles son similares, pero A ver, son de o rapaz este que está aí... atando as botas, non? Quedou aí como metido no chan. Aparece aí no medio da imaxe, igual se mancou ou algo, me faría Sí, ese dano. Ese claro. campo tiña 2 boas gradas, recordo esa de enfrente e outra onde sa cámara e un túnel de vestiario xeitoso, a Marosa. Mira aí, a xente de pé, no campo, vendo o recital de Alex Segade co Santirso. Bo inicio dos de Fabio Rodríguez Dacal, bueno, bo inicio. 6 puntos. Semella que empeza a rincar tamén un pouco, non? Porque Sí. outro día, perderon contra o Dumbría, e teño por aquí o dato apuntado, vou non dicir mirando a cámara, porque me poño intenso cando teño un dato bo. Como sempre eres tío dos datos, pois para unha vez que teño un dato bo, que ademais non é meu, dixéronmo, sabes? Entón non tive nin que traballar o dato. Vemos o gol de Alex Segade e contacho, vale? Veña, parece dándolle hype. Que partido de semáforo, porque o porteiro iba de amarelo. O Santirso que queda con 6 puntos, cuarta posición, xa o repasamos antes. A semana pasada perderon contra o Dumbría. O Santirso levaba dende marzo do 24 sen perder en partido oficial no Monte. E chegou o Dumbría recén ascendido, e mallou no Santirso e venceu ali no campo do Monte, así que 2 vitorias, magua derrota da pasada temporada. Bueno, magua para eles, a min
A min vou cos dous, co Dumbría e co Santirso, quero decir, aquí fútbol galego. Avanzamos que me estou liando, sí, vale. E Sí, pecha, además con la gol sotanita, grazas, la sotanita, claro que sí, la sotanita. Marcou Messi da Costa a semana pasada no. Sí, Diego Estevez, no Monte. sí, señor. Messi da Costa, claro que Esta sí. finde tamén, no empate a uns do Dumbría, marcou Diego Estevez, estou casi convencido. Compróbao, pero creo que volveu mollar o Messi da No, Costa. marcou el, non sei, pero marcou el. Mira, digo cho agora. Tampouco fai falta mirar cada dato que demos, porque senón non estamos. No, pero é que se non comprobamos cada dato que demos, Jatalín despois ven e tira das orellas, e a min eso non me gusta. Pero, aínda que comprobemos, xa vai decir que pouco preparado está o programa. Non, xa, pois non, está moi preparado, verdad que sí. Dumbría 1, Pol 1, marcou Samu Ríos o primeiro para o Pol no 58, no 60 empata o Diego Estevez, biche. Ves? Así. Algo traballo. E pecha este 11 galego da xornada número 122, e non Xanma de Rapan, sí que nos ia tirar das orellas. Juan de Celia, do Negreira. A semana pasada xa metimos un gol del que era unha auténtica obra de arte, pero que esta xornada pois só sabe marcar golados ao rapaz. Que lle facemos nós? No, que facemos nós, claro, pois nada. Gañou o Negreira ante un Ordes que chegaba moi forte, 4-2 foi o partido no Suso García Calvo, xusto antes de recibir, de visitar, mellor dito, primeiro, ida, visitar, volta, recibir o Textil Escudo na previa da Copa do Rei. Que pasa cos partidos da preferente desta semana que ven? No, hai preferente, pero o Negreira non xoga, terá que recuperalo. O sea, é que Digo eu, non? É que- Non Sí, entendo sí. por que non é entre semana, para que non poida ir eu. a ver, eu entendo que a xente traballa. Home, sí, E entendo entre que semana xente traballa, ir a que é máis Cantabria e difícil. volver, claro. Ahora ben, non podo entender. Por certo, perdón, teño unha pregunta sobre isto. O ano pasado o Santirso Celaya ou Celaya? Celaya con ese. Celaya foi a un partido só e entre semana. É que trocou unha federación este ano. A federación, e a min pareceme máis xusto xogar ida e volta, porque facer- senón estás moi Sí, condicionado pero por facer ir sorteo. os equipos de preferente a Cantabria, a Xa, ver, se pero paja a senón estás- federación, senón vale, estás- pero... Senón estás moi condicionado polo sorteo, ou senón fai a cousa en campo neutro. No, máis bonito no monte no Suso García Calvo. Sempre en Claro, Galicia xa está, como claro. Castelao. Sempre en Galicia. O sorteo é así, é o que hai. O que non me parece lógico é xogar o sábado. Porque o sea, Home, sí, porque así das entendo tempo que a é máis volver, ¿no? lógico. Sí, pero co partido aplazado, digo, adiado. Ah, Non vas a xogar o domingo. no. Nótase a man de Rafa e avances na federación. A ver, avance. Avance! Non sería máis fácil coller a todos e meter unha ronda máis, e xa está. De total, postos, aquí postos. É que, vamos a ver. É que non me parece lógico ter que ir que se xogue o sábado e ter que recuperar un partido a preferente. 2. A ver, é máis lógico. Tens que recuperar 2. Porque Claro, xogan 2 fines de semana seguidas. Por iso digo que se o faz a doble partido, faino entre semana. Se os faz viaxar, non? O Sí, oposa un é que- partido, se oposa un partido ten lógica que o poñas a finde polo que diste, porque a xente da preferente pode traballar, porque os afeccionados dos equipos é máis doado desplazarse, etcétera. Porque a xente normal, non como a nós, traballa entre semana, non a fin de semana. Entendo. A ti, eu traballo entre semana e a fin de semana. Vale. Sí. Perdón. O Celta non vai xogar unha ronda máis. Por certo, que agora na Copa do Rei se pasou Negreira, habería moitas posibilidades de que sexa Celta Negreira. Iso probouse. Que Eso Eh, foi pa diante ou non? Eu creo que sí. Eu creo que xa é oficial, que vai ser por proximidade. Pois unha tontería histórica. O sexa, polo tanto, na previa da Copa do Rei, o Negreira vai ter que ir a Cantabria, pero si pasa e xoga a Copa do Rei, non vai a ningún lado fora de Galicia. Toca o Celta. Ala, xa volveu a morrer a cámara. Pero vamos a ver, é que pouco sentido ten isto. É que non ten sentido Non ningún. ten sentido ningún. Vamos a ver, o Madrid sempre vai xogar contra o Atlético madrileño ou o que sexa. E o Barça sempre vai xogar contra o Hospitalet. Xa. Xa. Vamos a ver. Xa. Eu entendo que aos xogadores eu se me poño como xogador, os equipos que máis me farían ilusión, lógicamente, sería o da miña comunidade, Celta de pro que sexa, e logo, pois, Madrid, Barça, Atlético, é o lógico, non? Se ti estás xogando, pois, queres xogar contra os mellores do momento. Pero que che quiten así o morbo do sorteo, non? Pois iso. Para min era mellor antes, pero bueno. Supoño que sorterán igual por 2, 3 comunidades, Galicia, Asturias, Castela, non o sei, haberá que velo. Antes,
se ten que vir ao Vieu aquí a xogar. Antes ten que pasar ao Negreira. Non tiremos os pasaros as escopetas. Ainda anxo hai uns adaptadores para non ter que usar as baterías, creo. Para a cámara, di. Buah, teño que ver. É que non sei como facer, porque o cable que carga a cámara é o que vai conectado ao ordenador para conectala. Entón, non sei por que non podo cargala á vez que a engancho ao ordenador. É dicir, se a encendo, non carga. Non sei se me explico. Entón, non ten moito sentido, pero bueno, terei que fuchicar aí, porque a batería está viciada. O Textil Escudo, que vai vir con medo despois de que vencera o 4-2 o Negreira ante o Ordes, un Ordes que chegaba moi ben, e Juan de Selia que marca un gol e dá 2 asistencias. Imos velo. Este é o primeiro gol de Juan de Selia. A fin de semana pasada xa deixou un auténtico golazo. En plan, é que como coloca o corpo... Como orienta o corpo é increíble. E como a bola vai rodando perfecta para... Buah, é un auténtico chirlo de Juan de Selia. É tremendo. E esta asistencia, pois igual. Dixo Xamma, se a fai Messi, témola en todos os telediarios. Pois tamén moi ben, moi ben. Como xira o pescozo para ver se entrou. E isto que? É un golazo, Non, a mí gusta moito non a participación de Juan. Sí, que soe a celebración, sí, pero ese 1-2 de Adri Pereira é criminal, Podemos volver a ver, cuarto... porque un 2 é tremendo. O sea, es que ese 1-2, recuérdame o de Sangalio un pouco, Pisadiña e toqueciño. Vale, directo. Pic, poc. Buah, que maravilla. Fútbol, señores. Fútbol. E aquí sí que asiste Juan de Selia. Sí, asiste, mete o pase e para dentro. Alberto Freire, para o cuarto do Negreira. Así que, bueno, un gol e 2 asistencias. Evidentemente tiña que entrar despois de facer tamén o que fixo a semana pasada e non entrar na remonta ante o Sofán. Pois tiña que estar neste 11 galego o bo de Juan de Selia, ou como coñecen os ficaboleros que veron o vídeo que temos cos rapantes con Novelouro, con Xama de Derrapants con Novelouro e cos Joaos da terceira preferente do fútbol galego. Pois Joao de Selia, non? Igual que Joao de Dora, pois aí está Joao de Selia. Brais Pereiro, Pablo Pereiro, Raúl Aval, Miguel Mandallo, Mario Constenla, Gabri Veiga, David Mella, Alex Segade, Juan de Selia, David Álvarez, protagonista do Bazo da xornada, e Carlos González, xogador exalta da xornada. E teño un problema, entón, non metín o adestrador, entón a enquisa segue... non aparei as 8, non sei se me explico. Pois aquí, bueno, pero non se pode cancelar. Sí, gañou. Sí, podemos dicilo, podemos poñelo aquí directamente. Espera. Bueno. Pois sí, aí está, aí en medio, un troncho. No, aquí, mira, perfecto. Claro que sí. E xa está. Hai que poñemos un banquiño aí en Canva e poñémolo aí. Observar os seus e que xoguen. Como non vai a gañar este tipo, non? Rafa Villaverde, co 9 de 9. Bueno, que podemos facer as... que vexades as porcentaxes, non? Está sendo hoxe un pouco rodado, non? Sí, que saiu mellor o primeiro que o segundo. A ver, hai moitos paróns, pois mete o ti en OBS, non? Que a ver. No, por favor. Gañou Rafa claramente e na distorsión hoxe bebida no chat polos simpatizantes de Dani Fer, inclusive el mesmo di o bo de Jatalín, que capó. Pero aquí cada un xoga con súas regras. Sí, aquí... Se ti queres gañar, tens que meter a xente. Isto é unha votación. Sí, a cousa é que a xente que meteu Dani Fer no grupo, ou que entrou para votar a Dani Fer no grupo, entrou despois de que xa fixera enquisa. Entón, claro, non tiña moito sentido. Se ti xa te bules. Isto para os adestradores. Hai partidos que gañas 1-0, 2-0, 2-1. Sobre todo os 2-1 son moi perigosos. Porque 2-1 nin deixas portería cero, nin tampouco metes un hat-trick con ningún xogador. Esos son moi partido de adestradores. que non é para compensar que non entre ningún xogador, imos a polos os adestradores. Se queredes aparecer aquí, xa podes ir pensando, ir preparando a extorsión, metendo xente polo grupo domingo pola noite, porque probablemente non se estaredes na enquisa. Sí, señor, Acabas de facer un máster en psicología ficaboleira, encantoume, porque sabedes que non nos gusta nada, gañou Rafa Villaverde a enquisa, ímola ver agora, pero non nos gusta absolutamente nada que o adestrador, que haxa un adestrador e un xogador do mesmo equipo, porque nos gusta dar protagonismo a maior cantidade de equipos para facer o repaso o máis amplo posible no 11 galego. Entón, que estean Brais Pereiro e Rafa Villaverde como representantes do Londres non nos gusta moito. Gustaríanos máis que fose o adestrador, pois, por exemplo, Simón Lamas, dun Bergan que gañou ante o Numancia. De feito, mete a Simón Lamas. Aquí está a votación, para que vexades. Dani Fernández ten 7 votos, non 3. Por iso lle votamos Antón e eu.
Simón Lamas do Bergan 8 votos, Rafa Villaverde 38, Antonio Hidalgo 18 votos. Son os 4 candidatos que puxemos para mellor adestrador ou adestradora da xornada neste 11 galego 122. A semana hai que pechar o 11 antes de por os adestradores. Hai que? Pechar o 11 antes de poñer os adestradores. Sacar o 11? No, pechar nos sí. o 11. Sí, porque poríamos 4 candidatos para non repetir xogador. Claro. Pasa que non o pecháramos. Tes toda a razón do mundo. Estamos... A cantos metemos a entrada no grupo de WhatsApp? 5 euros. Casano gañou o balón de ouro. Nos non cobramos. Non cobramos, pola hora. Pero se alguén quere pagar por entrar, bueno, axuda, ¿no? Axudar. Algún bar mapache que irades aquí, algo de... Eu xa comí unha mazá, podo comer entrar. Bueno, xa estamos desvariando, anda. Veña, un placer, rapaces, gracias por estar aí. Ah, e os destacados, é verdad. Vamos a ver que os escribín. É verdad, os destacados. Acariñaron no 11 galego 122, entrar neste 11, ademais por categorías, vai ir todo, Na primeira federación, Ángel Arcos e Óscar. 5 minutiños. Ángel Arcos e Óscar Marcos no Celta Fortuna. Xa dixen que no Lugo Racing escribistes ao árbitro. No Coruxo, na segunda federación, Nacho Fariña, que venceu o Coruxo en Astorga por 0-2, e Marru do Bergan, que vai a inicio de Liga, o Bergantiños, que superou ao Numancia nas Eiroas para gañar o seu primeiro partido nesta tempada. Ademais, Noel, na Unión Deportiva Ourense 0, Mariño del Banco 1. Terceira división. Iago Domínguez e Joel López nos Somozas, que venceu por 2-0 ao Silva e tamén suma a primeira vitória da tempada. No Estradense, Gerard Puerto, Pedrosa e Ángel Landeira. 20 comentarios, non é unha exageración, hai 20 comentarios na enquisa de Instagram sobre Diego Iglesias. No Compostela 2, Cambados 1, no que tamén mencionamos a Pablo Crespo, Rachu, Canté e Fuentes, ademais de Fabio e de Mario Constela no Noia. Preferente, Maniños 1, Sigüeiro 0, e destacamos a Marcos Piñeiro, Julián Pardo e Javi Miragalla. No Noia, no Negreira, ademais de Juan de Celia, Adri Pereira, Rubén Domínguez e Xoel Piñeiro no Atios, Guille López no Moaña, xa falamos del, e o fenómeno de Carlos do Antela, que falamos antes con el, destacou a Bruno Pío, o seu porteiro, no Antela 3, Beluso 0. La veña, xa está ben, home, xa está ben. A descansar e a ver o Balón de Ouro. Vémonos. Semana que ve máis, no vindeiro vídeo directo de Figa Cabola. Grazas por estar aí.